Boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comezo á sesión ordinaria do Concello Pleno co punto número 1, que é a aprobación se procede ata a sesión anterior do 29 de 1 de 2026. Non sei se queren comentar algo ao respecto. Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que é proposta de aprobación inicial do expediente de modificación da base 48 da execución do orzamento do 2026, prorrogado e do 2025. Co dictamen favorable por unanimidade da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas do día 19 de febreiro, se propón ao Pleno aprobar inicialmente esta modificación segunda da base número 48 da execución do orzamento do ano 2026, prorrogado do 2025, para incluir as subvencións que se detallan na proposta correspondentes a ese exercicio 2026. Que se expoña al acuerdo público por 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinar el expediente, presentar reclamacións que teñan por oportunas. No supuesto de non presentarse reclamacións contra este acordo, entenderáse definitivamente aprobado, cumpríndose os trámites establecidos na legislación. Noutro caso, obrarase de acordo disposto nas normas. Algunha intervención? Germán. Buenas tardes a todas e a todas. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, tocando a este punto, relativo á aprobación inicial do expediente de modificación segunda da base 48 de execución do orzamento 2026, actualmente prorrogado do ano 2025, o noso voto vai ser favorable e facémolo desde a responsabilidade coa vontade de que non se repita o que ocorreu no ano 2025. Daquela a tramitación realizouse con considerable retraso, é dicir, se aprobaron os orzamentos a inicios do mes de setembro, se pretendía que neses 3 meses derradeiros se realizaran todos os traballos que se tiñan que facer durante todo o ano, e iso provocou que varios convenios quedasen sin asinar, polo tanto, sin aprobar, xerando incerteza en entidades afectadas e dificultando a correcta planificación de actividades previstas. Entendemos que a Administración debe actuar con previsión, planificación e respeto polos prazos, especialmente cando falamos de instrumentos tan importantes como son os convenios de colaboración. Do mesmo xeito, queremos engadir que esperamos que se inicie tamén canto antes os trámites correspondentes ás líneas de subvencións de libre concurrencia para evitar que se repita o acontecido no ano 2025, que cando nin sequera chegaron a convocarse. As entidades e colectivos prefiran seguridade, previsiblemente e igualdade de oportunidades, e iso posible que as convocatorias se publiquen en tempo e forma. Por iso apoiamos esta modificación e esperemos que, como dixen antes, non se volva a repetir o que ocorreu no ano 2025. Nada máis e moitas gracias. Algúna outra intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado tamén por unanimidade. Pasamos ao número 3, que é proposta de resolución do expediente de interpretación da fórmula de revisión de precios incluída no contrato de servicio de recollida de RSU e limpieza viaria. Visto informe proposta, a favor de Terra Galega, abstencións do resto dos grupos políticos na Comisión Especial de Contas do día 19, se propón a pleno interpretar o contrato denominado Recollida de Residuos Sólidos Urbáns en limpeza viaria do Concello de Narón, adxudicado polo Concello Pleno sesión ordinaria do 27 de maio de 2021 a empresa Urbaser, lo que respecta a la fórmula de revisión de prezos incluída no prego de cláusulas administrativas particulares aplicable ao contrato, no sentido de que o ano inicial a ter en conta a revisión é o ano 2020 a vista do dictamen emitido polo Consello Consultivo de Galicia. Ordenar o Servicio de Contratación, Secretaría Xeral, Servizos Económicos, que en consecuencia se evalúen cantos informes e se realicen cuantos trámites sexan necesarios para actualizar e abonar o precio do contrato nos términos da devandita interpretación. Algunha intervención? Olaya. Sí, a ver, aquí hai unha sentencia, non vamos ir en contra de algo que ademais dicen que é irrefutable. A afirmación apodíctica falan, non? Que lle vas facer? Pois hai que aplicalo. Si que nos parece que é unha mágoa que unha vez máis teñamos que demorar ou que se malgasten un diñeiro cando a sentencia propia lle di ao Concello que o que ten é que cumplir coa lei de contratación dos servizos públicos. É verdade que é un expediente que tardou en ser definitivo, que é o da contratación da xestión do lixo, e queremos, dende o BNG, facer fincapé nisto tamén, porque sabedes todos, da nosa opinión, xa decimos noutros plenos, de que nos creemos que o tratamento do lixo se podía facer de outra maneira, mas tamén agora que vamos a ter que pagar máis, no 2023 vai pasar de 2,8 millóns a 3,1, ou seja,
esa diferenza van a salir dos recursos dos veciños e veciñas e un pouco máis porque se xudicializou algo que a propia lei di que é irrefutable e que ten razón neste caso a empresa, pero que dese contrato de lixo non sabemos onde van as sillas de compostaxe que tanto se presumiu que se iban a colocar e que non existen, ou como se foron colocando os colectores ou como van voando dun lado para outro nas zonas rurais, por poñer uns dos exemplos. Entonces, preocúpanos que a mala xestión de Terra Galega neste caso nos leva unha vez máis a ter que pagar un diñeiro por unha banda que había que pagar, pero por outra cuns costes da demora que supón todo isto e ter que aplicalo nuns orzamentos prorrateados, porque orzamentos 2026 non hai e supoñemos que non se chegarán nin a presentar e a ver de onde sale todo este diñeiro. ¿Algunha outra intervención? Solo por aclarar, non hai unha sentencia, non está xudicializado. Isto hai unha diferencia de interpretación, hai unha dúbida sobre a interpretación. Se pide, en este caso, asesoramento á Diputación, non determina nada. Se pide asesoramento ao Consello Consultivo de Galicia, que é o que emite este informe, que non é vinculante, pero despois de ver isto, para ter unha maior seguridade xurídica, pois témolo en conta. Non é nada novo, nin é máis diñeiro, nin hai ni costes de demora. É dicir, estaba previsto ao segundo ano que se fixese unha revisión de prezos en este tal. Quero dicir, non implica un coste maior ou non. Non o implica. Quero dicir, é así. Entón, non, quero dicir, isto é a revisión, estaba xa prevista, é dicir, cando faz un contrato a 10 anos, a partir do segundo ano se pode pedir esta revisión de precios e en este contrato en todos, pero solo por aclarar. E isto que se determine agora... Porque dixo, vostede falou do Consello Consultivo, o propio Consello Consultivo de Galiza cualifica da formación apodíctica, é dicir, irrefutable, sen fundamento a proposta do Concello. O sea, di que é irrefutable que cumplir a lei e que por eso hai que aportar esa cantidade. Dice que o Consello Consultivo non sabía, o propio Consello Consultivo fai, aí están os papeles. Teño capacidade de ler e comprender. Solo un segundo, a ver, é dicir, establecemos un roldo de intervencións e agora eu por correxir ou por modificar, é dicir, está aquí escrito e o que estou dicindo é así, é dicir, non implica que isto se vai a pagar máis, é dicir, non demoramos, simplemente, como había esta doble interpretación, os técnicos municipais se interpretaba dunha maneira e a empresa interpretaba de outra, se pide este asesoramento. E este asesoramento ao Consello Consultivo nin siquiera é vinculante, pero por non ir máis alá e entendendo que esta interpretación, pois, adaptamos o que din, pero non implica un gasto. Non hai máis intervencións, de verdade. Se queres en algún outro momento, podemos falar, pero non é así. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é proposta de aprobación do convenio de colaboración entre o Concello de Narón e a Comunidade Autónoma de Galicia sobre cesión de competencias en materia de convocatoria e selección de persoal municipal da Policía Local. Co dictamen favorable por unanimidade da Comisión Especial de Contas do día 19 se propón ao Pleno aprobar a delegación do Concello de Narón na Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia das competencias relativas á convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos para acceso ás diferentes categorías do corpo da Policía Local, prazas de auxiliares da Policía Local, por un período de 4 anos a contar dende a asinatura do oportuno convenio, prestando aprobación a este convenio de colaboración entre ambas entidades, cuyo obxecto é a cesión de competencias en materia de convocatoria e selección de persoal municipal da Policía Local, facultando a Alcaldía Presidencia para adoptar as resolucións e trámites que foran necesarios, incluindo posibles adendas, prórrogas, para a posta en práctica e execución deste contrato, de acordo, notificándolo a la Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia. Algo de intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra?
Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao número 5, que é proposta de devolución da garantía correspondente ao contrato 2013/53, Servicio de Explotación da Cafetería Ambigú da Casa do Concello. Tamén co ditame favorable por unanimidade da Comisión Especial de Contas do día 19 de febreiro se propón ao Pleno cancelar a garantía definitiva formalizada pola interesada unha cantidad de 2.000 euros correspondente ao contrato de servicio de explotación da Cafetería Ambigú da Casa do Concello, notificando a interesada e dando conta a Tesorería do Concello aos efectos oportunos. Algunha intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Tamén queda aprobado por unanimidade. Número 6, proposta de alcaldía de nomeamento da muller do ano 2026. Tamén por dictamen favorable por asentimento a Comisión Informativa de Desenvolvemento da Actividade Social e Igualdade, día 19 de febreiro, se propón ao Pleno adoptar esta proposta e, como saben, sempre se guarda o nombre da interesada. Non sei se queredes facer algunha intervención ou deixamos para... Vale, pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao número 7, que dar conta a información remitida ao Ministerio de Hacienda en cumprimento do que se establece no artículo 16 da Orden AP/2105/2012 do 4º trimestre. Dase conta deste informe. E dar conta dos informes de cumprimento do pago de obrigas, morosidade do período medio de pago a provedores do 4º trimestre do 2025 do Concello, Padroado da Cultura e Cosma. Dase conta destes informes. E punto número 9, que moción do Grupo Municipal do PP de solicitude á Dirección Xeral de Mobilidade para a realización dun estudio que permita a ampliación da liña de transporte de viaxeiros, liña A, traxecto Porto o Puntal, ao seu paso polo Concello de Narón. Visto o texto da moción a que se propón instar a facer un estudo da proposta presentada onde se valore a modificación da liña no sentido indicado neste documento, isto é, a incorporación dun desvío pola estrada AC 566 ata a rotonda de conexión coa estrada do Feal, onde o autobús efectuaría un xiro de 180 graus para retornar pola mesma vía e reincorporarse posteriormente a C862 sen alterar o sentido xeral da liña nin o seu carácter metropolitano en ambos sentidos. Dous, instar ao Concello de Narón a elaboración dun estudio específico sobre os horarios máis aceptados para a modificación da ruta do transporte de viaxeiros, tendo en conta os horarios lectivos dos institutos da zona e incorporando o resultar viable un servizo adicional a media mañá e outro en horario de tarde, co objetivo de adaptar o servizo ás necesidades reais da comunidade educativa e da veciñanza. 3, enviar á Dirección Xeral de Mobilidade o acordo do estudio realizado cos horarios propostos para dar viabilidade á modificación desta liña A. 4, asumir de ser o caso o compromiso de apoio económico proporcional que corresponde ao Concello de Narón de acordo co convenio vixente de financiamento do transporte metropolitano. 5, instar ao Goberno Municipal a dar traslado á Dirección Xeral de Mobilidade destes acordos. Visto o ditame favorable por maioría, votos a favor do Partido Popular, PSE-PSOE, 7 abstencións de Terra Galega, BNG, na Comisión de Obras do día 18, o seu presidente propón ao Pleno adoptar ditame nestes mesmos termos. Alguna intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, presentamos esta moción que hoxe traemos a este pleno, non é unha ocurrencia de última hora, a modificación da liña A Porto o Puntal. É unha demanda histórica de veciñanza en Freixeiro de Arriba e das vivendas da Menadás. Unha mellor cohesión territorial e a reducción do uso do vehículo privado. Unha demanda real, xusta e perfectamente razonable. Solicitamos á Dirección Xeral de Mobilidade a modificación puntual para mellorar o percorrido da liña de transporte metropolitano, liña A, Porto Puntal e viceversa, ao seu paso polo Concello de Narón. A proposta consiste nun desvío pola estrada C566, coñecida como Estrada de Cedeira, sen alterar o carácter nin o sentido xeral da liña, que permitiría dar servicio directo ás zonas claves neste momento de Narón. Falamos de centros educativos, con alta demanda diaria de desplazamentos, como son Instituto das Telleiras e Terra de Trasancos, áreas comerciais, en crecemento do polígono industrial de As Lagoas, un espazo estratégico para o emprego e a actividade económica, así como os servicios básicos do día a día. Esta modificación contribuiría a dar alternativas aos veciños e veciñas de Freixeiro de Arriba e das vivendas da Menadás e a unha maior accesibilidade, a unha mellor cohesión territorial e a reducción do uso do vehículo privado, facilitando así o traslado hasta o centro de saúde, Praza de Abastos de Ferrol sen facer transbordos, o xulgado de Paz,
a aula Femiz, a instalacións do antigo Concello, a Xuvia, ao Alto, as Casas da Mariña, sen depender de terceiros. Ademais, a moción incluye a petición dun estudio específico por parte do Concello onde se recollan os horarios que teña en conta as necesidades reais do alumnado, do persoal docente da veciñanza, valorando tamén a posibilidade de reforzos a media mañá en horario de tarde. En definitiva, trátase dunha proposta razoable, viable e beneficiosa para Narón, que aposta por un transporte público máis útil, máis próximo e máis adaptada á realidade do noso municipio. En xuño do ano 2024, o Partido Popular de Narón presentou unha moción para levar a cabo un estudio para a creación dun servicio de transporte de viaxeiros circular no Concello de Narón, así como reforzar o servicio ferrocarril do Concello de Narón. Sendo aprobada por todos os grupos e 2 anos despois, pois non vemos ningún avance en este asunto. Considero que hoxe o Goberno de Narón, de Terra Galega, nos debería de presentar o estudio dos horarios para enviar á Dirección Xeral e así poder dar inicio ao expediente de modificación dos horarios da proposta presentada. Espero que por o interés xeral hoxe veñan cos deberes feitos. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Narón solicita o apoio desta moción según os acordos que deu lectura o señor secretario. Nada máis e moitas gracias. Jorge. Grazas. Boa tarde. Bueno, antes de comenzar, sí que quería pois ter unhas verbas de lembranza, neste caso para os familiares dos falecidos no incendio de Ferrol, e sobre todo tamén pois para o bombeiro, que é un veciño de Narón, que perdeu unha perna, e hoxe había unha manifestación, concentración no concello veciño, que coincide co horario deste pleno e que sí que personalmente pois sí que nos hubiese gustado acudir, e non podemos, pero sí trasladar ese apoio a afecto. Respecto á moción, nos aportamos a favor, tamén en comisión, entendemos que é boa, que é unha moción que, como ben dixo o voceiro do Partido Popular, é unha demanda histórica, creo que se traballa precisamente niso, en mellorar a calidade dos veciños e veciñas, e creo que o sentido desta moción vai precisamente perseguindo iso. Desexar, neste caso, pois que se pule dende a corporación todo o que se poida, en especial tamén neste caso pois ao Partido Popular, que a Xunta pois está gobernada polo Partido Popular. Moitas gracias. Sí, boa tarde de novo. Ben, agradecer neste caso as verbas do concelleiro Jorge Ulla, porque é verdade que hai que recordar que hoxe está habendo unha concentración por un incendio que debía de ter rematado de outra maneira e que en definitiva é unha desgracia, e ademais hai compañeiras hoxe nosas do Bloque Nacionalista Galego de Narón nesa concentración que comezou ás 6 da tarde. E agora decir que ven aquí nesta moción que se pide unha serie de estudos e que por iso nos imos votar favorablemente, porque non sí que nos gustaría que fose un pouco máis de calado e que tuvera uns acordos máis definitorios, pero sí que creemos que é necesario, sobre todo neses inicios de traxecto das paradas que poñen. Sí que queremos recordar que é certo que xa está pedida unha liña que nos parece moi interesante, que iría dende Santa Icía a Gándara aos polígonos, aínda que sí que tamén nos gustaría máis frecuencias. Creemos que un concello con 3 polígonos industriais debería de ter unha liña de buses que vaya aos polígonos industriais con polo menos 6 frecuencias diarias, e tamén os institutos, e que gustaríanos tamén que se chegara a un acordo coa Xunta de Galiza, porque é verdade que o que finalmente se reclama nesta moción é a Xunta de Galiza, que ten a última voz e a que pode decidir, non, neste caso, que sexa favorable para a nosa veciñanza. Entonces, nada máis, repito, votarémola favorablemente porque se fala duns estudos e dun traxecto e creemos que é positivo tamén telo en conta. Alguna intervención? Mar. Boa tarde a todas e todos. En primeiro lugar, hai que deixar claro que as competencias e, polo tanto, a falta dun transporte público axeitado é a responsabilidade da Xunta de Galicia. Pese a iso, desde o Concello estás a traballar para dar solución a parte algunha das carencias que ten o Concello de Narón, aportando non só ideas, senón poñendo cartos. Así, xurda a nova liña Simu, que xa está acordada coa Xunta e que vai costear o propio Concello, que unirá os barrios da Gándara, da Solana, co Alto Freixeiro e Institutos de Río do Pozo, co compromiso no novo contrato de transporte público, isto quede dentro dese contrato.
Nós aportamos unha solución real. É un traballo feito. Con esta nova liña queda un pouco, parcialmente, as demandas que pide a Asociación de Veciños e a veciñanza. O que non entendemos é que se queira poñer na liña que funciona ben e que retrasaría o recorrido tanto para os nosos usuarios, veciños e demais. E o que non entendemos é que teñamos que aportar cartos a esa nova idea, a esa nova liña que plantea. O recorrido tardaríamos máis, a xente estaría máis cando a nosa liña, pois parcialmente, cubriría esas demandas. Porque aparte veñen de Valdoviño, de carretera, o sea, quedaría un pouco completa. Bueno, nós vámonos a abster. Outra intervención? Germán. Aquí non lle están pedindo a vostede Pois se non nos pide, que son conocedores do territorio millor que de Santiago, que propoñen os horarios para facer esa modificación da liña A. Que é unha liña que pode cumplir, porque ademais, vostedes, a liña que proponen, está ben de peixe vai históricamente posible, todas as que de Xuvia, o Mor, Villeiros, todas as casas da Marina, San Cecilio, para o Pablo, queda así. Juan, non teño ben. Bueno, vale, pues inicio de novo porque creo que bueno, que nós non estamos en contra da liña que propoñen vostedes, é dicir, é un complemento máis que poden facer, que desde logo desde o ano 2024 nos pedimos que se fixera, pero creemos que é necesario cubrir máis zonas, é dicir, porque que a liña que propoñen vostedes deixan varias zonas de Narón sin cubrir, como é Xuvia, como é o Ponto, como é Piñeiros, como é a zona das Casas da Mariña, como é parte de Santa Icía a parte baixa, e, polo tanto, creemos que é necesario ampliar esta liña, que ademais é unha liña que beneficia a todo aquel veciño de Narón que queira trasladarse, pois, como dixen antes, ao Concello Antigo, ao CEMIG, a Ferrol se quere ir directamente, sin depender, ao Centro de Saúde, sin depender de ningún transbordo. Algo que consideramos que é importante e que, polo tanto, deberíamos de propoñer. É o que lles pide a Dirección Xeral, que non lles pide diñeiro para este caso. O único que lles pide é que vostedes, que son conocedores do territorio, que propoñan as horas máis adecuadas para esa liña, que creo que hai que facer un pequeno estudio cos veciños do entorno, cos horarios dos institutos, e con eso poderíamos ter solventado. A mí o que me entristece é que hoxe vostedes non traigan eses horarios aquí a este pleno, para aprobar a moción, enviar á Dirección Xeral e que se poñan a traballar. Es dicir, se hoxe aprobáramos os horarios, aprobamos todo, enviamos á Dirección Xeral, eu creo que en menos de 2 meses estaría funcionando esa liña. Porque é unha ampliación, é unha pequena modificación. Sí, señora alcaldesa, vostede pensará unha cousa, pero a realidade é outra moi distinta. Se neste caso, e yo repito, que cada vez que vimos a este pleno sempre nos dice que traemos propostas imposibles, moito diñeiro. Estamos facendo unha proposta que non lle vai costar nada ao Concello, que simplemente lle costa que faiga un pequeno estudio con os horarios e que eses horarios se envíen á Dirección Xeral para solventar a problemática histórica. Porque aquí hai persoas no público que se dedicaron a buscar firmes e conseguiron moitas firmas que parece que usted as guardou nun caixón. E creo que hai que darlle mobilidade. E se despois creen que con esa línea van a cubrir todos eses espacios, non, porque como lles dixen, deixan varias zonas. Me entristece que de verdad que hoxe non trouxeran eses deberes feitos para, dunha vez por todas, solventar un problema do transporte que temos en Narón nos entorno. E creo que esta é unha vía de solución. E que se estamos todos de acordo, pois se podría solventar con brevedade. É dicir, non creo que máis de 2 meses fora necesario para que estuvera funcionando ese modificado desa línea A. Nada máis e moitas gracias. Algúa outra intervención?
Solo, a ver, porque dixo a que volver, veña. Sí, espera, a ver, teño claro que vostede hoxe non trouxe os deberes feitos, témolo claro, que non trouxe os horarios que lle pedimos e a emoción, e eu lle dixen a vostede personalmente, lle dixen a vostede personalmente se fixera o estudio para poñer esos horarios. E nós seguiremos defendendo esta liña, porque é clave. Mira, incluso beneficiaría a moitos alumnos para poder irse a institutos que temos formación profesional que ao mellor noutro concello non teñen esa especialidade que Narón temos. Falamos de Neda, falamos de Ferrol, porque é así. E con esa liña se cubriría eses horarios. Por lo tanto, oye, de verdad que é preocupante, que unha vez que lle traemos unha proposta que non lle vai costar diñeiro, e repito, que non lle vai costar diñeiro ao Concello de Narón, nin a esta son capaces de votar a favor. Algo increíble. Nada máis e moitas gracias. A verdade é que vostede cando chama público, ben público, fai un speech que, non sei, para tratar de convencer a xente e cree que a xente con todos os meus respetos, vai a decir un apelativo que non vou a decir. Mire, como os feitos e se poden demostrar non quedan en palabras, así, é dicir, mira, hai 2 anos trouxemos en este caso a este pleno previo a unhas xuntanzas coa Dirección Xeral de Transporte donde manifestamos as nosas, sí, con Judí Fontela nas instalacións da Xunta de Galicia. Con respecto a eso víamos as necesidades e creíamos ilusas de nós que se podía modificar e que se podía facer esas pequenas ampliacións en esa licitación que sacaran. Cando estivéramos ali nos dixeron moi ben, unhas reivindicacións moi boas, moi necesarias para Narón, se as queredes tedelas que pagar. Visto isto e vendo a situación que tiñamos deficitaria do transporte, sobre todo e en moitos sitios, para acceder aos institutos do noso concello, porque os rapaces iban a outros concellos porque teñían máis facilidade de transporte, decidimos buscar ese diñeiro nos orzamentos, orzamentalos, poñelos, trenos a este pleno e que creo que todos os que estamos aquí votaron a favor. Cartos dos concellos dos veciños e veciñas de Narón, porque que quede claro que a competencia de transporte non lle corresponde ao Concello de Narón. Dito isto, é dicir, vamos a pagar, vamos a complementar algo, unha carencia da Xunta de Galicia. Como isto non saía, e despois de enviarlle varios correos, en este caso, varias comunicacións á Dirección Xeral, pedimos unha reunión presencial, de cara a cara, para que aí nos dixeran. Antes de ter esa reunión, tivemos unha reunión coa plataforma do transporte desta comarca en este concello, donde avalaban o que nos iban a pedir e nos decían, nos parece ridículo que o Concello de Narón, e fixeron de feito unha nota de prensa que se quere ya envío, teña que pagar algo que nos correspondería como veciños que tiverse que ser a competencia da Xunta de Galicia que o fixera. Pero lle dixemos, bueno, sacamos un compromiso con Judí Fontela en aquel momento que era que nos facíamos este simo transitoriamente co compromiso de que na nova licitación se incluíra, e nos dixeron que sí. Dixemos, ben, levamos esperando 2 anos, como vostede di. En esa reunión presencial que tivemos coa directora xeral agora mesmo, que nos dixo que en un mes lle pedíamos, mira, que vamos a ter un pleno relativamente pronto, se temos ese convenio xa podemos materializar e podemos estar materializando antes de que remate o curso. Bueno, temos moito traballo, se non é para este pleno será para o seguinte. Espero que para o seguinte veña este convenio, veña esa documentación. Lle fai gracia, é a realidade, e o que estou dicindo podo demostrar. Entón, no momento que chegue ese convenio, asinarémalo, porque temos a dotación orzamentaria para poder levar a cabo esa liña. O que plantexábamos inicialmente non daba cabida, en este caso, a comunicación co Río de Pozo e engadimos cunha aportación maior que fose ao Río de Pozo, porque hai distintos sitios de formación onde non teñen transporte para ir ali. Eso. Entón, que veña a decir aquí que nós non fixemos o traballo, que non fixemos tal, eso non é unha realidade. E outra cousa, o que di agora mesmo, vostede vi e trae aquí unha moción que presenta o Partido Popular que di, pide a la Dirección Xeral, di na súa intervención, a Dirección Xeral está pedindo, non, vostede trae unha moción que quere que fagamos algo. A Dirección Xeral, cando fomos ali esta última vez, hai 2 semanas, máis menos aproximadamente, nos dixo, non vamos a ampliar nada. Entón, como vostede trae esta moción e para que non caiga en saco roto, nós non creemos en este un apaño malo. Por qué? Porque vai incrementar en 20 minutos máis menos o desplazamento dunha liña. Espera un segundo. Non creemos, pero como maioritariamente vostedes creen e que tal que non sexa polo Concello de non intentalo,
porque parece que é potestade nosa. Entón, e o que di que non nos vai a costar nada, aquí non o di, porque na súa propia moción di asumir, de non ser caso, o compromiso de apoio económico proporcional que corresponde ao Concello de Narón, de acordo co convenio vixente de financiamento de transporte. Claro, vale, non nos va a costar nada, non é real. Entón, por aclarar, non trate de enganar a xente. Unha, non é unha nosa competencia. Asumimos e vamos a asumir un coste para dar unha mellora porque creíamos que era ningunear os veciños e veciñas de Narón e sobre todo os rapaces que non teñen como acceder aos institutos. Pero aínda así queda moitísimo por mellorar, moitísimo. E en esa reunión na que estivemos e plantexamos cousas que nos dixo, bueno, vamos estudiando de cara a unha nova licitación que é de 2027, que aí, créame, que xa lles trasladamos e me consta a concelleira de Transporte en moitísimas ocasións as demandas dos veciños e das veciñas de Narón. As firmas que conseguiron veciñas que hoxe están en este pleno tamén llas trasladamos. Non é competencia nosa darlle o visto bon, é da Xunta de Galicia. Si quere que o faga, de verdade, ten a súa competencia que o faga, que mellore o transporte en Narón. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é moción do Grupo Municipal do BNG para instar o Concello a que abra o proceso de subvencións nominativas 2026. Visto o texto da moción na que se propón instar ao Concello de Narón e aos seus departamentos técnicos a que inicien o procedimento de elaboración das bases de execución, así como a súa aprobación en pleno, instar ao Concello de Narón a asinar os convenios coas entidades no primeiro trimestre deste ano 2026, instar ao Concello de Narón a adiantar o pago das axudas nominativas ás entidades nun prazo que non supere a metade deste ano 2026. Visto o dictame favorável en maioría, 5 abstencións de Terra Galega, 6 votos a favor, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 do PSDG-PSOE, na Comisión de Contratación do día 19, o seu presidente propón ao Pleno adoptar o dictame nestos termos. Intervención. Olaya. Sí, esta moción é similar a unha que presentáramos xa o ano pasado, alá por febreiro, e logo en xuño tuvemos que facer outra porque alertábamos do que ao final aconteceu. A demora dos orzamentos fixo que as persoas que están, bueno, as entidades e asociacións que teñen uns convenios nominativos para facer o seu traballo, moitos, aínda a día de hoxe, os do ano 2025 están sen pagar e creemos que iso é que non se pode realizar. Tamén nos preguntamos se é algo que deberían de responder que o que está a acontecer coas subvencións de carácter que hai por concorrencia competitiva, que hai xente, que hai asociacións, entidades que xa os puxeron nos seus orzamentos de 2025 e que nin sequera se chegaron a presentar esas subvencións cando sí fixeron o seu traballo, sí puxeron o logo do Concello de Narón e se realizaron unha serie de actividades e nin sequera saben onde están estas axudas. De todas maneiras, isto vai para as nominativas, sabendo que a día de hoxe aínda faltan por pagar parte das do 2025 para que no 2026 non aconteza isto, e decímolo claramente. Nos creemos que defender esta moción é defender a supervivencia do tecido social de Narón. Non se trata dunha nova petición de gasto ou de facer algo burocrático, senón de axilizar e ser responsables co que xa está planificado. O corazón de Narón son as nosas entidades, as nosas asociacións que fan un traballo esencial e as partidas orzamentarias teñen que ser áxiles porque senón o que perden son as persoas, a veciñanza de Narón e tamén o presente e o futuro do noso concello, porque Narón non sería o que é sin o noso tecido asociativo. Cando percorremos as parroquias, os barrios, cando vamos aos parques e vemos cerca nenos e nenas medrando en valores grazas aos clubes deportivos, ou que mellores embaixadores, non? Que eses nenos e nenas que van por aí a competir e que logo nos encanta sacarnos unha foto con eles e elas, mentres o millor o clube de atletismo, por poñer un exemplo, ten sin cobrar o seu convenio en tempo e teñen que pedir un crédito co que eso lle supón un gasto
bancario e non cumplir cos seus propios orzamentos. Vemos entidades sociais que traballan no día a día de Narón para que Narón sexa un concello máis inclusivo, máis dinámico, máis igualitario e que dependen parte deses convenios municipais para poder sobrevivir, pero que ademais estas entidades e asociacións moitas veces están realizando un traballo que deberíamos de facer dende as administracións públicas e por eso creemos que é importante que no primeiro semestre do ano se faga ese traballo e por eso vai sobre tres eixos esta moción. Por unha banda, iniciarse a elaboración das bases de execución, por outra, asinar os convenios no primeiro trimestre do ano e terceiro, garantir que os cartos estean onde deben de estar, é dicir, nas más das entidades e non demorando como parece que empeza a ser norma neste concello. Grazas. Segunda intervención. Román. Ben, varios puntos sobre esta moción. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Sí, en parte estamos de acordo e, lóxicamente, o grupo de goberno traballará para que poda ser así. Non vamos a votar a favor simplemente porque hai un dos puntos que adiantar o pago das axudas cando se dixo por activa e por pasiva neste pleno que non nos permite a lei facer ese adianto de cartos. Por unha parte, lóxicamente, se traemos esta modificación da base 48 para intentar sí que asinar esos convenios o antes posible. Por outra parte, o de que haxa moitas entidades que non haxan cobrado por retrasos ou demais non é verdade todo, porque moitos deles acordado cos propias entidades se lles dá un plazo de xustificación do mes de xaneiro do ano posterior, neste caso 2026. Entón, me supoño que todas as entidades presentarían esa xustificación no ano 2026 para poder xustificar todos os gastos de 2025 e entendo que unha vez que esa xustificación este aprobada, se dará traslado a esos pagamentos desos convenios. O que sí, lóxicamente, intentaremos que esas firmas dos convenios se fagan o antes posible e neso traballamos día tras día. Moitas veces. Germán, Raya. Gracias, señora alcaldesa. Sí, tenía. Se me anticipo. Nos vamos a votar a favor desta moción, é unha moción moi similar á que presentamos nós no mes de xaneiro sobre o apoio ao deporte de base aos clubs deportivos e entendemos que nos falábamos do primeiro semestre porque entendemos que actualmente hai na organización administrativa do Concello se lles permita ás asociacións, clubs, entidades que poidan actualizar os seus datos hasta o 30 de marzo, polo tanto vexo difícil, complicado que se poidan facer antes, pero nós estamos nesa dinámica de intentar que non pase como pasou o ano 2025, como dixemos antes, que non se sacaron as subvencións de libre concurrencia e quedaron varios convenios sin firmar. Por lo tanto, ademais habíamos avisado ao goberno de que podía ocurrir eso porque se estaba retrasando a aprobación dos orzamentos do ano 25 e, como pasou agora mesmo co tema da moción do transporte, oídos sordos e o traballo que fagan outros. E despois pasa o que pasa, non? Queremos en 3 meses facer o traballo de todo o ano e iso é o que non pode ser. E, polo tanto, nós estamos na línea de aprobar e de facilitar para que todas as entidades podan ter en tempo e forma podan realizar as súas actividades. Nada máis e moitas gracias. Sí, sempre decides eso de permitir a lei. Bueno, creo que esta moción é diferente porque estamos falando dunhas cuantías xa registradas e de pagar a que se presentara, pero non pasa nada. Creo que deberíamos de camiñar, tal e como dixo agora o concelleiro, na mesma liña, pero sí que quero deixar unha cousa clara. Sempre se fala de permitir a lei, hai maneiras de facer as cousas. Hai outros concellos que sí que adiantan eses pagos. Por exemplo, o concello veciño de Fene. Podedes preguntar, porque ademais é concelleiro de Facenda, un que foi concelleiro de Deportes, podo decir que o mellor concelleiro de Deportes, Manuel Polo do Bloque Nacionalista Galego, aquí en Narón. O que pasa que hai que mollarse. E nós xa nos puxemos en disposición de mollarnos para que as entidades, de votar aquí e que pasase o que pasase, para que as entidades se tuveran ese diñeiro con antelación. Pero aquí non é que non se teña con antelación, que se ten con moita tardanza.
E ás veces hai que reflexionar un pouquiño con isto de que falamos de non o permite a lei, porque a lei a día de hoxe está dicindo que lle temos que pagar a Ferrol unha cantidade e vos estades pensando en recurrir esa cantidade da auga, repito, por culpa de xestións privadas entre uns e outros e conflitos que se están alongando no tempo e que ao final nos van a costar a todos os veciños e veciñas. O sea, que aquí a lei tamén é interpretable, non? Cando a lei manda facer unhas cousas que non lle interesa a terra galega non se cumple e aquí hai que cumplir a lei cando sí que hai maneiras que cumplindo a lei poder facer ese traballo en tempo, pero que vou ir un pouquiño máis alá. O problema que está vendo agora é esa demora. Sí, é verdade, hai que deixar que en xaneiro empecen a xustificar porque non empezaron hasta setembro do 2025 os convenios non tiñan maneira de asinar porque vostedes non fixeran o seu traballo. E é importante dicilo, porque isto é poñer paus nas rodas. A xente depende diso. Hai moitísimas entidades que estuveron chamando ao longo do ano dicindo que se estaba demorando máis que nunca. Pero que é verdade que, claro, se presentaron os orzamentos moi tarde, pero que isto non dependía dos orzamentos, se podería ter feito con anterioridade. Eu non lles digo que vayan a hai 10 anos, cando este Concello presentaba orzamentos en agosto, para os orzamentos do ano seguinte, ou seja, con 4 meses de antelación. Agora, ou se presentan 7 meses tarde ou non se presentan, pero que tamén daquela non facía esa xestión terra galega. E ven que se nota. Entón, fagamos as cousas necesarias para que as entidades, as asociacións e os que fan un traballo indispensable no noso Concello teñan un diñeiro que está acordado dende hai 3 anos. Que non é algo que se teñan inventado, é algo que poden poñer nos seus orzamentos e que supostamente teñen para contar con el, para facer as súas actividades do ano, porque xa aprobamos, neste caso, no 2023, no 2024, bueno, agora non me acordo, 2023 me parece, 2023. Entonces, por favor, fagamos as cousas e non lle botemos culpa ao servizo técnico que traballa moi ben. Botemos culpa á xestión que está a día de hoxe nun goberno sen rumbo. Jorge. Gracias. Bueno, nós non tiñamos pensado intervir porque creo que non debe ser a quinta vez que debatimos no pleno precisamente este asunto, mocións do PSOE, mocións do BNG, mocións do Partido Popular, sempre a mesma resposta neste caso polo equipo de goberno. A verdad que estamos cansos de que se intente enganar a ciudadanía dicindo e amparándose en cousas que non se axustan á realidade. Hoxe sí que temos a constatación, cando aprobamos este pleno, punto 2, precisamente iniciando e incoando esa modificación do crédito, toda vez que temos o orzamento prorrogado do ano 25, simplemente trasladarvos que o que xoga con lume, ao final se queima. Vostedes estuveron xogando neste caso, a trasladarlle ese mensaxe ás entidades en que se non había os orzamentos que non se podían firmar os convenios. Era unha falacia. Ao final queimáronse. E hoxe, aquí, é a constatación neste pleno de que intentan enmendar as cousas e que os convenios se firmen no ano. Basta xa, neste caso, de utilizar, neste caso, secuestrar as entidades cos convenios, que se firmen xa e que se adiante. Sobre todo, xa yo dixen moitas veces, señora Ferreiro, existen mecanismos, e incluso ese Partido Socialista, e eu personalmente me ofrecín a levantar ese reparo que trouxera aquí e que fora o pleno que levantara o reparo para esos adiantos. Non o quere facer? Bueno, eu estou convencido que o ano que ven son eleccións e o mellor con outro goberno, neste caso como eu, non lle preocupe que sí, que levantaría os reparos. Alguna intervención máis? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? 11. Pasamos ao seguinte, que número 11, moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE reclamando a creación dun plan urxente económico para mitigar os efectos negativos da peatonalización da Rúa Reis Católicos. En este caso, hai dúas emendas, unha propia do Partido Socialista, que entendemos que é de adición, e outra emenda do BNG, que non sei se acepta ou non. Procedes a dar lectura, entón, a proposta tal como ven, encadindo un punto 7 de la proposta do Partido Socialista, la moción que presenta. Visto o texto da moción a que se propón: 1. Elaborar un plan urxente, duración, efectos e efectos retroactivos. Aprobar un plan urxente económico, Reis Católicos, con entrada en vigor ao día seguinte da aprobación desta moción. Duración inicial de 3 meses, prorrogable mentras persistan afeccións relevantes. 2. Establecer efectos retroactivos nas medidas económicas a partir de 1 de decembro de 2025. 3. Declarar como zona de afección prioritaria Rúa Reis Católicos e a súa contorna inmediata, ordenando a aplicación do plano delimitador no prazo máximo de 7 días naturais.
2. Habilitación de dotación orzamentaria e fondo finalista de 150.000 euros. 1. Habilitar de maneira inmediata a dotación orzamentaria necesaria para garantir a execución efectiva do plan. 2. Que ha de dotar un fondo de contingencia a reis católicos por importe total de 150.000 euros con destino exclusivo ás medidas deste plan. E 3. Distribuir o fondo do seguinte xeito: 100.000 para axudas directas a negocios, 50.000 para compensacións directas e fogares residentes. 3. Axudas directas a comercio, hostalería e servicios, 100.000 euros. 1. Aprobar no prazo máximo de 15 días naturais unha convocatoria extraordinaria de axudas directas para autónomos, autónomas, microempresas e PEMES, colocar aberto ao público no ámbito afectado con cargo a 100.000 euros. 2. Serán beneficiar as persoas ou entidades coa actividade en funcionamento alta no IAE preta equivalente local no ámbito delimitado ao corrente de obrigas tributarias e coa seguridade social sin prohibicións para obtener subvencións. 3. O período subvencionable comprenderá desde 1 de decembro del 25 ata a finalización do prazo de solicitude, incluindo perdas de ingresos e sobrecustos derivados das obras. 4. A afectación acreditarase por comparación de ingresos no período subvencionable respecto ao mesmo período do ano anterior ou dunha media trimestral anterior mediante modelos fiscais, certificación contable, asesoría ou para microactividades, declaración responsable con soporte TPV, conta bancaria sin presuicio da comprobación posterior. As cuantías serían 700 euros de axuda base, complemento por caída de ingreso de 300 euros, 20 ao 39%, 600, 40 ao 59%, 900, máis igual 60%, complemento por emprego 200 euros por traballador, traballadora con máximo 600 euros, tope máximo 2.200 euros. O prazo de solicitude será de 15 días naturais. A resolución ou pagamento realizaránse nun prazo máximo de 30 días naturais dentro do remate do prazo da solicitude mediante abogamento único. 7. Se o conxunto das ayudas excede o crédito disponible, aplicarase rateo proporcional exclusivamente sobre os complementos mantendo íntegra a axuda base. Punto 4. Bonificacións, excepcións e evolucións das taxas municipales con retroactividade. Aplicar con efectos dun de decembro de 2025, mentras dura a afección, as seguintes medidas no ámbito limitado: devolución proporcional de terrazas, ocupación de vía pública cando non se pudiese usar, bonificación 50% lixo comercial o equivalente, bonificación 50% de vados e reservas vinculadas á actividade cando queden inutilizables por obra, aprobar un procedimento simplificado garantindo resolución nun prazo máximo de 20 días naturais. 5. Compensación directa a fogares residentes, 50.000 euros. Aprobar no prazo máximo de 20 días naturais unha convocatoria de compensación directa a fogares con vivenda habitual no ámbito limitado con cargo a 50.000 euros con efectos de 1 de xaneiro del 26. Requisitos: residencia habitual no ámbito, empadronamento e unha solitude por unidade convivencial, cuantía 150 euros por unidade convivencial máis un complemento 20% recibo anual do IBI, cun máximo total de 260 euros por fogar. O prazo de solitude será de 20 días naturais. A resolución ao pagamento retirarase un prazo máximo de 30 días naturais dendo remate do prazo da solicitude mediante abonamento único. Se o crédito fose insuficiente, manterase íntegra a axuda fixa, aplicarase rateo proporcional no complemento. Punto 6. Aprazamento e fraccionamentos preferentes. Habilitar un procedimento preferente de aprazamento e fraccionamento de taxas e tributos municipais para contribuyentes do ámbito afectado con resolución no prazo máximo de 15 días naturais ante a solicitude, publicar modelos normalizados e instruccións claras. La enmenda de adición do propio grupo, punto 7, que sería programa de dinamización e incentivo do comercio local no barrio da Solaina, bono comercial a Solaina, que a su vez ten estos puntos. Primeiro, poñer en marcha un carácter inmediato un programa municipal de dinamización comercial no barrio da Solaina dirixido a incentivar o consumo de proximidade e beneficiar os pequenos comercios que se viron prexudicados polas afeccións e atrasos das obras. 2. O programa articularase, cando menos, mediante unha campaña de bonos desconto, bonos consumo, canseables nos estabelecementos adheridos con local aberto ao público na zona afectada, con bases sinxelas e tramitación áxil, priorizando autónomos, autónomas, microempresas e pequeno comercio. 3. O Concello aprobará as bases e o calendario de execución do programa nun prazo máximo de 15 días naturais, habilitando os mecanismos de difusión necesarios, sinalización de accesos, comunicación vecinal, canles municipales para recuperar a afluencia e visibilidade comercial durante o tempo que persistan afeccións relevantes. Visto o dictamen favorable de maioría, 7 abstencións, 5 de Terra Galega, 2 do BNG, 4 votos a favor, 3 do Partido Popular, 1 do PSOE na Comisión Informativa de Contratación. Do día 19, o seu presidente propón ao Concello Pleno a aprobación do dictamen nestes mesmos termos. ¿Alguna intervención, Jorge? Bueno, primeiro agradecer ao señor secretario. A verdade é que se quere facemos un receso e descansamos un pouco porque a verdade que foi moito máis extenso da miña intervención e sí que, bueno, trasladarlle que nun futuro intentaremos acurtar o texto dos acordos pois para que non sexan tan extensos e si teñan un pouco máis de carácter sucinto. Bueno, a verdade é que o que nós queríamos trasladar é o sentido nesta moción
era pois dar cobertura precisamente a SOS que lanzou os veciños e veciñas e os pequenos comerciantes do barrio da Solaina precisamente a conta dese retraso pois que ven acaecendo na humanización da Rúa Ríos Católicos. Propoñemos varias alternativas, incluso presentamos hoxe unha emenda de adición entendendo que ofrecemos ou tocamos todos os abanicos en este caso en buscar axudas directas ou de maneira indirecta para favorecer ou resarcir precisamente esos danos que se os ocasionou ese retraso e, sobre todo, incentivar o comercio no barrio. Plantexamos esas axudas directas precisamente para ese lucro cesante que tuveron os pequenos comercios e tamén as penalidades que sufriron os veciños, en concreto desa Rúa Ríos Católicos, pero tamén de maneira indirecta pois a través de incentivos fiscais, pero tamén buscábamos tamén con nosa última emenda pois crear xa unha denominación do barrio que da Solaina e non estendelo solo tamén á Rúa Ríos Católicos, senón a que todo o barrio da Rúa da Solaina. Manifestar, pois, a nosa sorpresa é que o equipo de goberno, pois, visto o contido e visto a necesidade, pois, non se sentou con nós nas distintas comisións ou fora das comisións, pois, de tratar, buscar algunha alternativa. Entendo que non se quer apostar, neste caso, por buscarlle unha salida, unha solución, precisamente, a esta SOS que lanzan os veciños, e nós, pois, hoxe esperamos que no debate, pois, que nos sorprendan a todos e que se aveñan, polo menos, pois, algún dos puntos, pois, a telos en consideración, xa lle digo, por darlle cobertura a esos veciños e veciñas que están afectados. ¿Alguna outra intervención? Non. Boa tarde. O BNG temos claro que as obras na Solaina deben de ir acompañadas de moito máis. Debería ser, ademais, pura estrategia do Concello, amigar a sociedade con obras de humanización, que sabemos que en todos os sitios dan grandes resultados, pero sen antes enfrentarse, por desgracia, a unha forte oposición. Ademais, as obras é certo que rexistran certo retraso e hai compromisos que o Concello non está cumprindo, como un novo aparcadoiro que polo momento nada avanzou, só se falou dela ao principio das obras. É un campo de Estrela que nin é campo, nin é un bon aparcadoiro temporal, sobre todo no inverno. Por eso estamos de acordo en que se tomen medidas nas que o BNG tamén estábamos a traballar. Si diferimos no tipo de medidas, por eso nós que si intentamos negociar presentamos ata 2 versións de emendas de sustitución. Vemos que o PSOE completou algo máis a súa moción ahora e nos alegramos e polo menos influímos en eso. Pero nos pretendíamos crear un regulamento para todas as obras de longa duración que minimizase o impacto económico no comercio e compensase tamén as molestias da poboación, pero para todas as obras, incluindo os Reis Católicos, claro, pero algo que valera de hoxe en diante para todo o Concello. Non nos parece unha boa medida coller os impostos que pagamos toda a veciñanza e darlle 150 euros a cada vivenda dunha rúa solo por ser desa rúa, que, ademais, é que non lles vai a solucionar nada. 150 euros para que e por que, se non é unha solución. Porque non nos parece unha boa medida xogar así cos impostos a dalos a calquera, porque, entre outras cosas, hai que pensar que eses cartos vainos a pagar xente, por exemplo, da Avenida da Solaina, que aí sí que lles acaban de facer unha desgracia de longa duración, e non lles demos compensación ninguna. Ahora estamos dicindo de coller parte dos seus impostos para darlles aos veciños da Rúa do Lado, que parece que ademais está quedando bastante mellor e a obra de momento non acumula tanto desastre, inda que non vaia como todos quixéramos. Ademais, sabedes, como sabemos todos e todas, que por moito que aprobemos esta medida e a pesar da retaíla que lle fixemos ler ao secretario, vai quedar nun desexo, nun rogo, que o goberno pode non cumplir e seguramente non cumpla perfectamente, inda que aprobemos entre toda a oposición. Nós por eso pretendíamos mellorar esta moción con medidas de esquerdas, reais, que se foran a cumprir e que daran solucións de verdade, como solucionar un aparcadoiro definitivo, e devolverlle o campo de Estrela ao Estrela en mellores condicións do que estaba antes. Ademais de dinamizar o comercio, compensar os negocios e a veciñanza coas reduccións do IBI nesta e noutras obras que puideran vir a partir de hoxe, cun regulamento xeral. De todas maneiras,
vemos que si se fai falta facer determinadas actuacións na Solaina. Nada máis. Outra intervención, Germán. A señora alcaldesa, referente a esta proposta que presenta o Partido Socialista, non podemos ignorar os cambios nos hábitos de circulación, estacionamento e acceso teñen un impacto directo nas vendas, no fluxo de clientes e, en definitiva, na viabilidade de moitos negocios. A modernización urbana non pode deixar a ninguén atrás. Desde o noso grupo reiteramos que estamos a favor da creación dun plan urxente económico para mitigar os efectos negativos da peatonalización da Rúa Reyes Católicos. Apostamos por un modelo urbano máis sostible e pensando para as persoas. A peatonalización ben planificada e acompañada pode ser unha oportunidade. Pero tamén debemos ser rigurosos e honestos. No pleno extraordinario no que se abordou esta cuestión aprobaronse unha serie de propostas que a día de hoxe non están cumpridas. E iso está a xerar preocupación e malestar entre os veciños e comerciantes. Falamos, por exemplo, da creación dun aparcamento disuasorio permanente, fundamentalmente para garantir a alternativa real de estacionamento. Non pudo ser unha solución provisional nin indefinida no tempo. Sen esa infraestructura consolidada, o impacto sobre o comercio local multiplícase. Do mesmo xeito, a colocación de distintos mobiliario urbano requere unha revisión técnica. As xardineiras e outros elementos instalados están a dificultar a mobilidade en determinados puntos. Temos constancia de que poden complicar o paso de vehículos de emerxencias, ambulancias, bombeiros, así como de transporte, proveedores de vehículos de servicio, unha planificación urbana responsable. A seguridade e a operatividade debe estar sempre garantidas. Tamén é necesario habilitar solucións claras de aparcamento temporal para residentes, que tampouco se está cumplindo. En servicios básicos, a convivencia entre espacio peonil e funcionalidade urbana é posible, pero requiere planificación detallada e diálogo constante. Por iso, esta moción é pertinente e necesaria. Non se trata de cuestionar un modelo de cidade, senón de exixir que se cumpra o acordado, que se corrixan as deficiencias detectadas e que se acompañe a transformación cun plan económico real, avaliable e con prazos definidos. Peatonalizar non é só pechar ao tráfico, é reorganizar, compensar, facilitar e garantir que o tecido comercial e veciñal non saia perxudicado. Se queremos que esta actuación sexa un éxito, debemos cumprir os compromisos adoptados e actuar con responsabilidade. Por coherencia e por defensa do comercio, dos veciños e da seguridade, o noso voto vai ser favorable. Nada máis e moitas gracias. Outra intervención, Román. Ben, por moitas veces que intentemos, a climatoloxía non somos capaces de controlala. Entón, lóxicamente, sí, hai un certo retraso debido á climatoloxía das últimas semanas, dos últimos meses en toda Galicia, que non é que a paralización das obras non se dá só en Narón, senón se dá en todos os concellos, por poñer un exemplo que podemos observar fai pouco, sin falar xa de concello ningún. Reanudación das obras na avenida tal, as obras da cuarta fase do proxecto de renovación de pavimentación servicios reanudáronse onte tras a paralización por os últimos meses de choivas. O proxecto financiado a liña de axudas que quita este concello é agradecer a paciencia e a comprensión dos veciños e comerciantes polas molestias ocasionadas. Dende logo que sí, que lóxicamente vamos a intención, lóxicamente, de cando facemos estas obras dinamizar, lóxicamente, un barrio que entendíamos que era necesario e por eso estamos a levar a cabo estas obras e dende logo que sí que non vamos a votar a favor, lóxicamente, de determinadas situacións ou determinadas solicitudes que se piden aquí que van contrarias totalmente á lei, especialmente a lei de facendas locais. Polo tanto, sí, dinamizar o barrio, sí, facer todas as axudas posibles de intentar rehabilitar este barrio e que axudas ao comercio local, pero non deste xeito que, lóxicamente, a lei non o permite. Nada máis. Por certo, só por aclarar, o concello este que paralizou as obras pola chuvia era do Partido Socialista. Moitas gracias. Algún outra intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra?
Algunha abstención? Votos a favor? 11. Pasamos ao seguinte, que é número 12, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a creación dunha liña específica de subvencións destinada a clubs e entidades de baile deportivo no Concello de Narón. Visto o texto da moción a que se propón crear unha liña específica de subvencións municipais destinada aos clubes, escolas e entidades sin ánimo de lucro que desenvolvan as diferentes disciplinas de baile deportivo, danza urbana, breakdance, hip hop, danza moderna e outras modalidades de danza de competición ou exhibición no Concello de Narón. 2. Habilitar unha partida orzamentaria específica por importe de 40.000 euros con cargos vindeiros orzamentos municipais destinada a financiar esta liña de subvencións. 3. Elaborar e aprobar as correspondentes bases reguladoras adaptadas á realidade do baile deportivo que teña en conta criterios obxectivos como a participación en competicións oficiais, o número de persoas deportistas federadas, o fomento do deporte base e da igualdade de xénero, a organización de actividades e eventos no Concello de Narón e os gastos específicos propios desta disciplina. 4. Garantir un procedimento de concesión transparente, obxectivo e accesible, facilitando os trámites administrativos ás entidades solicitantes. E 5. Dar traslado este acordo ás entidades de baile deportivo dos municipios e ás áreas municipais competentes para a súa execución. Visto o dictamen favorable por maioría, 5 abstencións de Terra Galega, 6 votos a favor, 3 do BNG, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 do PSD e PSOE, na Comisión de Contratación do IF9 se propón a pleno aprobar este dictamen. Alguna intervención? Pedro. Buenas tardes a todos y a todas. Hoy traemos a este pleno una moción que consideramos justa, necesaria y coherente con la realidad deportiva de nuestro municipio. Estamos ante una especialidad que está viviendo un crecimiento evidente, con una gran afición y un auge cada vez mayor, no solo a nivel autonómico, sino también nacional e incluso internacional. Nuestros deportistas están llevando el nombre de nuestro municipio a competiciones oficiales con un nivel y una repercusión muy destacables. Tenemos en Narón el privilegio de presumir de grandes deportistas de esta especialidad, afirmando incluso que es una de las modalidades que más éxitos está dando al concello. Sin embargo, a día de hoy comprobamos que únicamente un club se está beneficiando de las ayudas municipales, dejando fuera a otras entidades y deportistas que también compiten oficialmente y que representan igualmente a nuestra localidad. Entendemos que las subvenciones públicas deben regirse por principios de igualdad, de transparencia y de concurrencia competitiva. No puede haber agravio comparativo entre clubes que cumplen los mismos requisitos, participan en competiciones oficiales y que representan al concello de igual o mejor manera, dentro y fuera de nuestras fronteras. Por ello, consideramos imprescindible crear una línea de subvención abierta a todos los clubes locales que participen en competiciones oficiales, garantizando así la igualdad de oportunidades y un reparto justo de los recursos municipales. No se trata de favorecer a nadie, sino de apoyar de manera equitativa a todos aquellos que trabajan, se esfuerzan y llevan el nombre de nuestro municipio más allá de nuestras fronteras. Creemos firmemente que esta medida fortalecerá el tejido deportivo local y enviará un mensaje claro de apoyo institucional a todos nuestros deportistas. Por este motivo, pedimos el apoyo unánime a esta moción según los acuerdos que dio lectura el señor secretario. Gracias. ¿Alguna otra intervención? Jorge. Bueno, nos temos que manifestar que ímos votar a favor desta moción, pero non estamos de acordo en que se busque o mecanismo das nominativas. Nos entendemos que hai que apoiar aos clubes e que eses clubes teñen que rexirse neste caso por igualdade, mérito e capacidade. É dicir, por transparencia, por democracia e por igualdade. Pero sí que é certo que apoiamos precisamente que no baile se amplíe e se estenda as nominativas a outros clubes porque vemos un agravio comparativo bastante evidente. Creo que en Narón é notorio que hai un clube deportivo que ten unhas ventaxas respecto ao resto onde, claro, é evidente, hai certa vinculación entre o seu portavoz, señora Ferreiro, e ese club. Non é que o diga eu, creo que é notorio na veciñanza, é evidente. Eu lle quero trasladar, señora Ferreiro, dende logo, a nosa política non é esa. A nosa política é onde non se discrimina aos veciños, onde non hai veciños de primeira e de segunda, onde nos convenios e os convenios nominativos non se dan en función da vinculación ou amizade política que poida ter o seu presidente ou os seus directivos con certo grupo político. Esa política é política caciquil. É o que vimos aquí a este Concello a loitar e a cambiar. E, dende logo, cando nos gobernemos,
vimos cambiar, imos mudar precisamente esa política. Porque esa política, o único que se fai, señora Ferreiro, o único que persigue son votos. Non persigue que o deporte medre. Non persigue ese orgullo. Eu lle poño un exemplo, señora Ferreiro. O ano que ven hai eleccións. Se chegamos a gobernar, lle gustaría, neste caso, o seu voceiro, que non se firmase un convenio co seu clube e que se firmase con outra entidade? Que pensarían esos pais e nais ou esos nenos e nenas? Por que se lles discrimina? Por que se lles castiga? Nós non creemos nesa política. Vostede, señor Romero, dá a cabeza. Eu lle fixe unha pregunta directa na comisión. Eu lle fixe unha pregunta directa. A pregunta era moi sinxela. Ten vostede algún tipo de vinculación con este clube? Vostede respostou que non. Creo que hoxe lle vai entrar a fonía, creo que non vai contestar. Pero mire, eu vou ir máis alá. Pareceríalle ético que o concelleiro de obras traballase nunha empresa que presta servizos para o concello? Parecería ético que o concelleiro de urbanismo prestase servizos na empresa redactora do plan urbanístico? Creo, de verdad, e yo digo co corazón na man, creo que está no fío da ilegalidade. Non quero pensar que vostede se este lucrando. De verdad, ou este club que non este abonando tasas e que lle causa un perjuízo ao concello. Quero pensar que non. De verdad que quero pensar que non. Desde logo, non cheira ben. Porque isto parece que só acontece aquí en algunha cidade de Ourense. Teñen hoxe a oportunidade de rectificar esa política. E, dende logo, dende o Partido Socialista, ímoslo exixir. Muden e cambien. Geno. É certo que o baile é unha actividade que como deporte ten unhas grandes peculiaridades. Por eso estamos de acordo en que se cree unha liña específica de subvencións. É apodítico que usaba antes Olaya, que ten un auxe espectacular en Narón dende hai anos. E últimamente, cos éxitos obtidos por algúns e algunhas deportistas, Narón pasa a ser un punto de referencia. E nos puntos de referencia é onde nacen moitas veces novas disciplinas. Por eso as nosas enmendas nos preocupamos por un lado de asegurarnos que se contase con todas as disciplinas existentes de competición, porque a moción parece que se centraba solo nunha cousa moi concreta, parte que logo foi incluída e o agradecemos, pero nos apena tamén perder a oportunidade de non aproveitar para contemplar novas expresións que poidan xurdir fora de competición, porque o baile, aparte de ser un deporte, é un arte. Como tal, nos parece moi importante tamén que se valore a exhibición tanto como a competición. Simplemente nada máis. Iván. Boa tarde a todos e todos. Dende o Grupo do Goberno non vamos a apoiar esta moción, porque nos parece que non podemos facer diferencia entre unhas disciplinas e outras á hora de dar subvencións. Algo outra intervención? Transparencia es la palabra que resume este gobierno, señora alcaldesa. Quien tenía que responder aquí y dar explicaciones sería el concejal en cuestión, que es el que se beneficia del dinero público. Pero bueno, ya vemos que la transparencia reluce por su ausencia. Lo que estamos cuestionando aquí es el modelo de reparto que hace Tega de los fondos públicos, algo que en realidad llevamos denunciando durante toda la legislatura, pero que en este caso supera cualquier realidad, porque la realidad objetiva es que a día de hoy solo existe un convenio nominativo que beneficia a un único club. ¿Por qué uno sí, el resto no? ¿Cuál es el motivo que tiene Tega? ¿Cuál es el criterio que utilizáis? Casualmente, el único club subvencionado es al que pertenece el actual concejero de Hacienda. Y eso, señora alcaldesa, genera dudas, por decirlo de forma suave. Dudas legítimas, porque hablamos de dinero público, hablamos de los impuestos de nuestros vecinos y nuestras vecinas. Y cuando el dinero público no se distribuye en igualdad de condiciones, la obligación de esta corporación es señalarlo y denunciarlo. No es un ataque personal, es una cuestión de principios, de igualdad, de transparencia y de concurrencia competitiva. Existen más clubes, más academias, más entidades que compiten oficialmente y que representan a nuestro concello al mismo nivel. No es razonable que solo uno tenga acceso a un convenio
mientras el resto no dispone ni siquiera de una línea abierta a la que poder concurrir. Lo que pedimos es simple, que en 2026 esta situación no vuelva a repetirse, que se establezca una convocatoria pública, objetiva y transparente, donde todos puedan optar en igualdad de condiciones, porque el deporte debe unir, no generar agravios, y la gestión pública debe ser ejemplar, no generar sospechas, y esto es de dudosa legalidad. Por responsabilidad institucional y por respeto a nuestros vecinos y vecinas, creemos que es el momento de corregir esta situación y de que todos puedan beneficiarse de las ayudas y no solo el chiringuito del señor Román. Gracias. Isto último que acaba de decir, non vou permitir aquí, xa yo dixen en varias ocasións o seu tono, e falar de determinadas cousas como o que acaba de facer. Vale? Bueno, visto a afonía do voceiro de Terra Galega, creo que hoxe sí que debía ser o día en que se tiñan que intervir, señor Romero, porque creo que ten que dar moitas explicacións. Falaba neste caso o concelleiro de Deportes, moi brevemente, que non apoiaban a diferencia. Eu non sei por que o seu clube recibe ese convenio. A verdade é que non o sei. Non o sei. Me gustaría saber por qué. Porque senón, este tu fillo parece ser que nada máis que porque é o seu clube, a pesar de que vostede o nega. Mire, vostede traballa nunha empresa adxudicataria de casi 4 millóns de euros do Pazo da Cultura. Un órgano que está sin fiscalizar a día de hoxe conforme a lei. É así. Non o pode negar. De feito, a oferta económica ni siquiera era da súa empresa. Era outra empresa. E ainda así foi adxudicataria. Vostede presta clases dentro dunha instalación municipal de cultura e, sin embargo, ese clube, no que vostede, xa lle digo, é representante, ese clube non paga ni alugueres, nin auga, nin luz. Que discriminación é esa respecto a outra xente que ten que arriscar a súa empresa, a súa vida, inverterse nunha inversión, en alugueiros, luz e auga, cando xogan de maneira non competitiva con vostede? Non o sei. Mire, señor Romero, parece que se rí, pero voulle dar uns datos. Mire, esta é a publicación das redes sociales dese club. Se chamamos ese número de teléfono, quen sairía? Sería o seu. Mire, pon que a ubicación é no Padrado da Cultura. Non sei. Podería explicar. Paga tasa? Non paga tasa? Pero mire, vimos máis alá. Vamos ao rexistro público do Concello de Narón de Entidades Deportivas, o que se actualiza cada ano antes de marzo. Este clube está domiciliado nunha rúa de Narón. Pois bueno, o Partido Socialista o que fixo foi ir ao rexistro da propiedade, que quería saber cal era ese domicilio social desa entidade. Teño aquí esa nota simple. Quere que lla dé? Mire, nota simple di que a titularidade é do señor Romero, de vostede. Ten que dicir algo respecto a isto. Señor Ferreiro, canto menos ético non é. Ético non é. Non hai justificación para o que está facendo aquí. Non hai justificación. Eu non vou dicir se isto é ilegal ou non. Dende logo non é a política que imos facer, pero ético, dende logo, non é. ¿Alguna outra intervención? Iván. Bueno, por aclarar, o convenio existente que hai coa disciplina de baile deportivo responde a criterios obxectivos. É o club máis antigo da modalidade en Narón. É o único no momento que se decide facer un convenio. Foi o primeiro en construirse e do seu proxecto xurdiron posteriormente outras entidades. É o club con maior número de licencias federativas. Desenvolve unha actividade continuada, estruturada e de moi especial impacto no municipio. Os convenios nominativos non se otorgan por afinidade nin por modalidade, senón por interés público acreditado. Aquí non hai discriminación. Hai unha diferencia técnica baseada en datos. E iso é gobernar con criterios, non con relatos. Pedro.
Para rematar. El criterio objetivo será el club del concejal de Hacienda, entonces el criterio objetivo de TEGA. Cuando yo acabe, usted tiene su minuto de gloria y diga lo que quiera. Ahora le agradecería me respetara mi minuto. Sin faltas de respeto, de verdade. Porque hai, para que ese tipo de cousas, se quere, na Rúa Coruña yo dixen en algunha ocasión, faga, non é aquí. É dicir, non verta determinada información que cree que é veraz e que non o é. Diga. Moi bien, pues nada. Me repito, el criterio objetivo que utiliza TEGA es el club de baile del concejal de Hacienda. Perfecto, ese es el club. Y después hablamos de faltas de respeto. La falta de respeto es la que hacen día tras día ustedes a todo lo que se hace en esta bancada. Y la falta de respeto es cuando hoy debería estar el señor Román explicando esta peculiaridad, pero claro, está mejor sonriendo, faltando el respeto. Pero bueno, esa es la forma de actuar de TEGA. Es un día más, una falta de respeto más y, claro, criterio objetivo. Es el club de baile del concejal de Hacienda. Perfecto. A nosotros nos queda claro. En cada rincón de nuestro concello, desde cualquier camino del rural hasta las calles más concurridas y transitadas de la zona urbana, hay una seña de identidad que nos une a todos y a todas y al mismo tiempo nos distingue y nos hace reconocibles fuera de nuestras fronteras. Esa seña de identidad es el baile. El baile no es una bandera que utiliza TEGA, no es una tradición, es un ejemplo de valores, de costumbres y sueños que nuestros deportistas llevan a la máxima expresión día a día, competición a competición, y hacen que nos sintamos orgullosos de ellos, pero no orgullosos de nuestro concello, porque TEGA decidió y sigue decidiendo que nuestro concello solo quiere premiar los sueños de unos pocos. El baile se ha convertido en Narón en una seña de identidad y solo esperamos que todos y todas tengan acceso a las mismas oportunidades. Gracias. Non sei se facer uso do meu minuto de gloria como vostede di ou non despois de todas as improperios que se foron vertendo aquí. É dicir, só unha cousa, e que falaban desa incompatibilidade, non existe. De feito, hai máis traballadores en este pleno que forman parte da mesma empresa e non existe esa incompatibilidade. Entón, non vayan por aí porque non é real. Entón, simplemente, se tivera accións con esa empresa ou se tivese cargos directivos, que non é o caso. Entón, tratar de con unha moción que ten en este caso e que agradezco o BNG que incluíra unha serie, porque senón simplemente era para baile que non incluía ni siquiera todas as disciplinas, ni hip hop, ni todo, que se centraba simplemente en agradezco que sea para todos. O que queremos decir en este caso é o seguinte, é dicir, non entendemos que teñamos que ter unha liña específica para o baile deportivo. Se me din, hai que ampliar a cuantía que se destina, en este caso, ás subvencións de ocurrencia competitiva. Pois benvidos seis, é dicir, claro, axúdenos a facelo tamén, axúdenos a non gastar diñeiro en outras cousas para ter para isto. Podría ser, ora, que están vertindo aquí, non ten ningún tipo de base de nada, é dicir, vamos a ver, estableceu claramente, en este caso, cando se asina ese convenio, esa persoa non forma parte dos órganos directivos dese clube, porque é así, e é así, está aí. Se asina en un momento que só había un club deportivo, e isto pasa en outras disciplinas. En ciclismo hai máis clubes, e só temos convenio con un, e o resto vai ás subvencións competitivas. Igual estará mal, pero está mal para todo o que facemos, non única exclusivamente, en este caso, para baile deportivo, que é onde poñen o foco. É dicir, non hai capacidade para ter, en este caso, nin tramitar todos os convenios. E se fai precisamente por algo. O club, como decía ben, en este caso, decía Iván, con máis licencias, o que había no momento que se asina o convenio, porque todos os clubes que xurden a continuación salen de base e de xente de aí. Entón, como comprenderá, non se pode asinar algo con alguén que non existe en ese momento. E esa línea se mantén en todo, tanto no fútbol, no ciclismo, no kickboxing, é dicir, hai un convenio inicial co club inicial que estaba en ese momento e o resto vai a subvencións competitivas. E que queremos decir de aquí? Que entendemos que non que ten que haber unha línea específica para baile deportivo. Si me din, ampliar a cuantía para todos, benvido sexa, pero por que para baile deportivo? Non para ciclismo, non para balonmano, non para... Por que? Non todos, non é verdade. Os teñen convenio, nós queremos que haiba subvencións. Non é verdade, é dicir, aquí hai unhos convenios nominativos con unha serie de entidades que eran as primeiras que estaban en ese momento e o resto vai a subvención competitiva, non se deixan o marxe unhos con respecto a outro. E de verdade, verter aquí
sobre unha persoa que traballa en unha empresa, como moitos dos outros que están en este pleno, algo que non se pode probar, de verdade que creo que, bueno, e que iso que din que non hai ataques persoais, non sei que quedou para que non fose persoal, non sei se faltou algo, porque creo que foi bastante. Se teñen probas, vayan ao xulgado, se queren denunciar algo, fágano, pero que non vertan, en este caso, en este pleno e deixen que as políticas se están facendo a nivel cacique. Non, non é así. E se lle escribiu, se lle relata a historia de como xurdiu, en este caso, as escolas. E dentro do Pazo da Cultura hai unha escola, e en este caso se implantan outras como tanto gaita, baile deportivo, pandereta, o recuncho dos pequenos, unha serie de cousas. E orgullosas que estamos de fomentar, en este caso, do Concello de Narón, que iso siga sendo así. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é moción do Grupo Municipal do BNG para reclamar que se moción do Grupo Municipal do BNG para reclamar que se garanta un financiamento xusto e un modelo público de servicio de axuda no fogar SAF. E en este caso ven cunha emenda presentada polo Partido Socialista, que non sei se se acepta. Non, vale, sin emenda. Señora emenda do Partido Socialista quedaría. Visto o texto da moción a que se propón que o Concello de Narón reclame á empresa un proceso de escoita entre o Comité de Empresa adxudicataria coas reunións que lles corresponde entre partes. 2. Reclamar a Xunta de Galicia ao Goberno do Estado un incremento progresivo do financiamento do Servizo de Axuda no Fogar até acadar que a Xunta abone aos concellos a cantidade de 17 euros hora con carácter retroactivo de xaneiro de 2025, 20 euros a hora neste 2026 e que asuma 100% dos costes no 2027. 3. Solicitar a Xunta de Galicia que impulse un novo modelo público de cuidados con creación dun instrumento de benestar social que sustitúa o actual servicio baseado en horas por un modelo integral e personalizado, no que se poña as persoas no centro das políticas sociais coa creación dun organismo similar aos Sergas, máis para os servicios sociais, co que poder atender de xeito integral e eficiente a todas as persoas. 4. Traslado esta moción á Presidenta da Xunta de Galicia, Consellería de Política Social e Igualdade, Goberno do Estado, a FEGAM, grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia, concellos da comarca, convidándoos a aprobar mocións e iniciativas neste mesmo sentido. 5. Dirixirse ao Goberno de España para cumprir co establecido na Lei de Dependencia e asumir o financiamento do 50% do custo dos servicios e prestacións, garantindo un reparto equitativo dos recursos entre o Goberno de España e as comunidades autónomas. Ve abonar de maneira inmediata a débeda acumulada con Galicia que supera os 2.500 millóns de euros, permitindo así fortalecer o sistema de atención á dependencia na nosa comunidade. C. Incrementar os fondos destinados ás comunidades autónomas para atención á dependencia, asegurando que todas as persoas con dereito á prestación podan acceder a elas sen demoras injustificadas. E de establecer un plan de financiamento estable e plurianual que permita ás comunidades autónomas planificar e mellorar os servizos de dependencia con previsibilidade e seguridade orzamentaria. Visto o dictamen favorable en maioría, 10 votos a favor, 5 de Terra Galega, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, unha abstención do PSDG-PSOE na Comisión de Desenvolvemento da Actividade Social, do día 19 se propón ao Pleno adoptar o dictamen neste externo. Algunha intervención, Olaya? Si, boas tardes de novo. Quero explicar porque non aceptamos esa emenda, por unha banda, porque, bueno, nos chegou hoxe ao mediodía e xa aceptáramos, sin que sirva de precedente, unha do Partido Popular, na que sí que estamos de acordo e se pedía que o Estado pague esa débeda que ten con Galiza respecto de dependencia e no servizo de axuda no fogar. Entón, creemos que o que presentaba hoxe o Partido Socialista xa estaba incluída nesa emenda e que, ademais, que non lle corresponde ao Concello de Narón decir como se vai fiscalizar, porque nos consta que ese diñeiro, cando chega a Xunta, si se aporta ao SAF. Agora, imos o que é realmente o importante desta moción e por que a presentamos. Hai cuestión dunhas semanas atopámonos cunha chantaxe da Xunta de Galiza onde se lle decía a FEGAM que tiña que votar un acordo mínimo ou senón nos aplicaban unhas subidas para pagos do servizo de axuda no fogar. Queremos deixar claro que a Xunta non precisa dese acordo para as contías acardadas e que esas contías acardadas son claramente insuficientes. E vou dar o exemplo, hai unha nova licitación que veremos a futuro como sale no Concello de Narón donde se achega aos 25 euros. Aquí o que se fala é de 16 euros en 2026, de 17 euros en 2027 e 18 euros en 2028. Se agora mesmo,
O coste do servizo está en 24,73 euros hora no caso de Narón, como vai facer a Xunta cando en realidade está dicindo que en 2028 vai pagar a 18 euros. Isto implica que os servizos cada vez están máis deteriorados e que as persoas usuarias e as persoas traballadoras son as que manteñen este servizo co seu lombo e creemos que é esencial tratalo como é necesario e por eso facemos esa medida de que vai sendo hora non de que haxa un sergas dos servizos sociais que a Xunta de Galiza ten que velar polo seu interese porque é verdade que os concellos se afogan cun servizo onde teñen que abonar as cantidades maioritarias porque é unha vergoña que se chegue a un acordo, neste caso, entre o PSOE e o Partido Popular para financiar un servizo e que non se chegue a totalidade do que custa. E o digo porque esa subida mínima baixo ameaza constitúe esa chantaxe cando non asume ni sequera o 50% a día de hoxe do custo. E isto fai, por certo, que se perpetúe na infrapuntuación dos pregos, das licitacións, o que impide mellorar ao final as condicións salariais. Quixemos tamén, con esta moción, incluir unha vez máis toda a loita que está a facer o Servizo de Axuda no Fogar en Narón, porque é verdade que levan loitando máis dun ano, que conseguiron grandes avances, pero aínda non é suficiente e que hai que esperar a esa licitación para saber se realmente se cumpren os obxectivos ou non. Pero é necesario un proceso de escoita activa e de solucións dos problemas que plantexan e que son reais cada día no noso concello. Repetimos, é necesario axustarse o custe real do servizo, hai que deixar de ningunear un servizo esencial por parte da Xunta de Galiza e tamén do Estado, que aí da igual que en goberno final, tanto monta tanto, hai unha débeda e que tampouco nos enganen. Ao final, ese diñeiro que aporta o Estado, cando fala a Xunta de dar 16 euros en 2026, hai unha parte que está financiando o Estado, ni sequera é unha aportación da Xunta de Galiza ou que sume a maiores. E por iso traemos esta moción que esperamos que saia favorable. ¿Alguna outra intervención? Jorge. Bueno, nós estábamos de acordo coa moción originaria, neste caso do BNG, non así tanto coa emenda precisamente que se lle fixo por parte do Partido Popular, porque entendemos que sí que necesita certos matices. Cando dentro da emenda do Partido Popular se di que se dirixe ao Goberno de España para que cumpra co 50%, estamos de acordo, pero cando se fala de abonar de maneira inmediata a débeda acumulada con Galicia que supera os 2.500 millóns, aí en nosotros onde temos certas dúbidas. Temos certas dúbidas porque creo que a moción, precisamente no sentido dun brindis ao sol, se realmente existe esa débeda, existen mecanismos tanto administrativos como judiciais entre as distintas administracións para cremar esa débeda. Esa era, neste caso, a emenda que quería introducir o Partido Socialista en que se instase a Xunta de Galicia precisamente a reclamarlle ou vía administrativa ou vía judicial ao Goberno de España precisamente o abono desa débeda. E digo que queríamos iso porque a nós, o Partido Socialista, dende logo, non nos saen as contas. Esos 2.500 nos gustaría que houvese un desglose detallado e anual para saber exactamente a que exercicio se deben esos 2.500 millóns. Non vai ser que algún exercicio estuvese prescrito ou que algún lle correspondera, neste caso, a gobernos do Partido Popular. Por eso queríamos ese detalle. A maiores, bueno, pois a maiores, creo, e aquí sí que a verdad que temos, primeiro, certa confusión e certa dor en que non se nos admita a moción, en confusión, a emenda, perdón, no sentido de que perdimos que as transferencias que se fagan precisamente en temas de dependencia, que sean finalistas ao SAF. É dicir, os cartos que se mandan dentro do Goberno Central á Xunta de Galicia que vayan directamente destinadas para o financiamento do SAF. E non, dende logo, o Partido Socialista non nos consta nesa línea, a información que trasladan os meus compañeros deste Parlamento, non nos consta que se faga. Ao revés, esas transferencias son de dependencia e se utilizan na maior parte das veces certos fondos a outros recursos, onde é certo que hai un desastre onde acolle varios supostos e non a axuda directa ao SAF. Ainda así, imos votar a favor porque entendemos que, primeiro punto, as traballadoras do SAF, que a xestión inmediata do Concello é o primeiro punto, é onde temos que valer. Sí que queremos, neste caso, trasladamos o apoio, brindamos o apoio
ao colectivo de persoas traballadoras do SAD para que a xestión, lonxe xa da financiación, que a xestión que sea, primeiro, con respecto ás persoas traballadoras e segundo, con respecto aos usuarios. De aí o apoio a esta moción. Alguna intervención? Boas tardes. Gracias, señora alcaldesa. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular queremos comenzar esta intervención recoñecendo a importancia de debater sobre o servicio de axuda no fogar. Compartimos a preocupación pola situación das persoas dependentes, a carga que soportan os concellos e a necesidade de mellorar as condicións laborais das persoas empregadas no sector. Analizando cuidadosamente a moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego, aínda que mantemos desacordos sobre o enfoque da asignación de responsabilidades despois dun diálogo, eles aceptan as nosas alegacións sobre a importancia do financiamento estatal e así inclúen na moción explícitamente a existencia de que o Goberno do Estado cumpra coas súas obrigas. Por este motivo, entendendo que a unidade de acción municipal é fundamental para mellorar os servizos para os nosos veciños, este grupo apoiará a moción. Non obstante, apoiar esta moción non pode facernos escrecer a raíz do problema. Mentres o Estado continúa por incumprir repetidamente as súas obrigas, xerando unha débeda acumulada con Galicia superior a 2.500 millóns de euros, a Xunta de Galicia está a facer un esforzo financiero moito maior do legalmente exixido para mitigar todos estes danos. É a Xunta de Galicia a que está a promover unha vía de financiamento realista e progresiva cos concellos, chegando, como ben decía a señora Ledo, 16 euros hora no 2026, 17 euros hora no 2027 e 18 euros hora no 2028. Isto é para garantir a estabilidade do sistema. Está claro que se o Goberno Central lle paga a Galicia o que lle debe, esta cantidade podería mudar seguramente. Ademais, Galicia está a adoptar medidas audaces para mellorar a eficiencia, como a unificación da avaliación da dependencia e da discapacidade, reducindo así a burocracia e axilizando o acceso dos usuarios aos servicios. É completamente incoherente exixir máis servicios á Xunta mentras se agarda silencio sobre un Goberno central que non está a financiar o 50% que lle exixe a lei. A realidade é que Galicia está a compensar as carencias do Estado para evitar que este sistema se derrumbe. Se queremos un servicio de atención domiciliaria digno e de calidade, a verdadeira responsabilidade non é sinalar continuamente co dedo a quen está contribuendo, a quen está facendo o seu traballo, a quen está asumindo a súa obriga legal. Detrás de cada expediente hai unha persoa que non precisa confrontación política, senón solucións reais e un sistema financiado como manda a normativa. Moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? María. Grazas, alcaldesa. Boa tarde a todas, a todos. Dende o Grupo Municipal de Tega manifestamos o malestar polo acordo da FEGAN xa con anterioridade. Facémolo hoxe outra vez aquí por insuficiente e por irresponsable. Moi lonxe de cubrir o custo real do servicio actualmente, próximos 24 e xa próximos 25 nas futuras licitacións, onde ata agora a aportación
das outras dúas administracións é xustamente a metade. Falaba aquí de esforzo da Xunta, esforzo dos concellos de Galicia, falábase de coherencia. Bueno, a Lei da Dependencia establece que será a Xunta de Galicia e o Estado quen asuman o financiamento do SAF ao completo, evitando así a sobrecarga que a día de hoxe supón este servizo aos concellos de Galicia. E consideramos que este incremento pouco vai mudar a situación. Pedimos á Administración autonómica e á estatal responsabilidade no cumprimento da lei e respeto polos usuarios e traballadores do SAP, mulleres na súa maioría, facendo a achega que corresponde. Por isto, imos apoiar esta moción e votaremos a favor. Grazas. Algúna outra intervención? Olaya. Quero deixar claro unha cousa. Esta moción foi presentada e accederon a ela todos os grupos o 9 de febreiro. O 18 de febreiro entrou unha emenda do Grupo do Partido Popular. A emenda da que está falando o señor Ulla entrou hoxe ao mediodía. Do que casi non se puido debater nin falar. E, por certo, cun punto que viña a decir o que xa se pedira que o Estado pagase iso e o do carácter finalista é algo que di el, está ben, pero realmente temos que ser claras. O problema é que agora mesmo o Estado ten unha débeda moi grande tamén coa Xunta de Galiza, coa noso país, a respecto do servizo de axuda no fogar. Pero aparte desa débeda é que a Xunta de Galiza está utilizando o servizo de axuda no fogar como un contrapoder e afogando un servizo que é esencial e fundamental. E o que nos parece un pouco curioso, porque nós, como Bloque Nacionalista Galego, levamos anos dicindo o mesmo nisto, que é que a Xunta se ten que facer cargo deste servizo. Mentras non se faga cargo, son as administracións máis cercanas, neste caso os concellos, que deben de velar para que sexa o mellor servizo. É certo, pero sabemos perfectamente que o acordo que fixo o Partido Socialista a partir da FEGAN, que non era necesario coa Xunta para pagar agora 16 euros, cando se van a pagar a 24,73 no caso de Narón, noutros concellos a 25 euros, cando se falou de protocolos despois da desgraza que houbo este verán, e que se dixo que se iba a cambiar, porque iso tamén é financiamento, os protocolos polos problemas, porque houbo unha traballadora asasiñada e que a día de hoxe non se mudou absolutamente nada. E que nos veñan agora a decir que aquí están de acordo, pero que se votou a FEGAN para un acordo que é unha vergoña de infrafinanciamento e que se diga que non lle saen as contas, hombre, pois as contas hai que facelas antes, porque non tiñan a necesidade a Xunta dese voto favorable, neste caso, dos concellos do Partido Socialista, porque hai concellos do Partido Socialista que xa puxeron o berro no ceo cando iso se realizou e porque creemos que hai que coidar este servizo, porque é necesario e fundamental, porque calquera das persoas que estamos aquí o día de mañá vamos a necesitar dese servizo, porque é digno que a xente poida ter unha vellez na súa casa. O que non é digno é que estean valorados e que non haxa horas suficientes, como pasa en Narón ou como pasa noutros concellos. O que non é digno que a precariedade deste servizo leve a que no 2025 houbera neste país 1.700 persoas usuarias menos do servizo de axuda no fogar. Non porque haxa menos persoas dependentes, porque as persoas dependentes sí que subiron, sino porque non fan uso dese servizo porque ou non hai horas ou simplemente consideran que non se lles atende como se lles debería por culpa das empresas maioritariamente que licitan e buscan o seu beneficio industrial por riba de coidar as persoas. E logo no medio están as persoas traballadoras que están cobrando o mínimo por un traballo donde incluso se están deixando a vida. Entonces, non fagamos trampas ao solitario, non falemos de enmendas que chegan hoxe ao mediodía. E eu agradezo que todo o mundo vote favorablemente, pero xo digo, hai que ter unha chamada de atención, porque o que non é normal é que se chegue a un acordo tan escaso para seguir infrafinanciando un servizo. Porque hoxe a Xunta debería de estar pagando 20 euros a hora e a outra parte aportala aos concellos. E o acordo que chegou neste caso o Partido Socialista e Partido Popular foi de 16 euros. Cando, repito, aquí o servizo se vai pagar a partir da nova licitación en 24,73 euros. A ver, a que estamos xogando? A que estamos xogando? Seamos honestas. Algúna outra intervención? Vanessa. Bueno,
O que estamos, aquí non estamos debatindo, señora Ledo, que a Xunta asuma a totalidade do servicio. Nosotros creo que somos bastante claros neste debate que se está facendo. O debate non é sobre quen acapara máis titulares, senón que sobre quen achega as solucións reais. A Xunta está facendo un sobreesforzo para seguir con este servicio adiante. Que vostede diga, faga aquí discursos, pareceme estupendo. É o seu turno de palabra e pareceme estupendo. Pero a realidade, e vostede o sabe, é outra. Entonces, desde o Partido Popular de Narón temos ben claro isto. É dicir, a responsabilidade, a coherencia e o compromiso non se demostran con discursos, senón con accións. Entonces, mentres sigades preferindo o atallo dunha confrontación política, a Xunta está traballando e xa demostrou o seu compromiso liderando o camiño dun financiamento real. Está asumindo o coste. Non nos enganemos. A ver, prestar atención a persoas dependentes non é unha opción ideolóxica, é unha obriga legal e moral. A verdadeira responsabilidade ante a lei e ante a cidadanía non é sinalar con o dedo, é cumprir obrigas. Galicia non pode seguir compensando ela soa a falta de vontade do goberno central. Entonces, exiximos rigor, exiximos financiamento e, sobre todo, exiximos que se poña as persoas por riba de calquer xogo político. Nada máis e moitas gracias. Ben, denigrar os servizos públicos é política, estamos nun pleno, é política. Apostar por privatizar os servizos públicos é política. O que hoxe imos votar neste pleno, entre outros acordos, é punto 2, reclamar a Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado un incremento progresivo do financiamento do Servizo de Axuda ao Fogar ata acadar que a Xunta abone aos concellos a cantidade de 17 euros hora con carácter retroactivo de 2025, 20 euros hora neste 2026, que é o que dixen eu, non os 16 que se votou entre a FEGAP e a Xunta de Galiza, repito, os votos do Partido, a Xunta de Galiza, o Partido Popular, e cos votos da FEGAP do Partido Socialista, non de outros concellos ou de outros gobernos, 20 euros hora, é o que ven no punto 2 que van votar, e que asuma o 100% dos custes no 2027. Solicitar a Xunta de Galiza que impulse, este é o punto 3, un novo modelo público de cuidados, coa creación dun instrumento de benestar social que se substitúa ao actual servizo baseado en horas por un modelo integral e personalizado, no que se poña as persoas no centro das políticas sociais coa creación dun organismo similar aos Sergas, máis para os servizos sociais, co que pode atender de xeito integral e eficiente a todas as persoas. Logo, cumprir unha serie de requisitos. Porque facer isto implica que as traballadoras sí que estarían cubertas e que as contratacións non serían con este teje-maneje de horas e cumplindo cun servizo fundamental por parte da Xunta de Galiza. Segundo, porque estamos pedindo que se financie 20 euros hora, é o que van votar. A mí o que non me vale que aproben unhas cousas que é algo que se vai a aplicar en todo este país e que aquí nos conten outras. Porque o que van a votar hoxe é o que non votaron antes e o que leva reclamando o BNG durante anos. Xa que nos poñemos a falar e decir o de política, pois teño que explicar isto e recordar os acordos que estamos votando hoxe. Que me alegro que voten vostedes todos a favor, a ver que lle din os seus compañeros en outros sitios, porque logo chegan ao Parlamento Galego, antes xa era chegar a Madrid e cambiar, agora xa chegan a Santiago de Compostela e resulta que as ideas cambian. É unha mágoa, é unha mágoa, pero hoxe o que estamos votando é iso. Non é discursos do Bloque Nacionalista Galego, é que é algo que estamos solicitando. É algo que estamos solicitando. Igual que hai un punto específico para o Concello de Narón. E aparte, esa enmenda que aceptamos, porque o Estado é verdad que ten unha débeda co noso país a respecto do Servizo de Axuda no Fogar e en dependencia. Claro. Moitas grazas. Voto en contra. Algúnha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 14,
Moción dos grupos municipais de Tega, BNG e PSDG-PSOE para conseguir avanzar en igualdade real e efectiva fronte ao rearmamento do machismo. Visto o texto da moción a que se propón, primeiro, a Corporación Municipal do Concello de Narón reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego organizado neste 8 de marzo de 2026 e no resto do ano, comprometéndose a invitar a veciñanza a participar nas mesmas. Dous, reclamar a Xunta de Galicia a promoción dun acordo de país para a creación do Instituto Galego das Mulleres como un organismo público que promova e fortaleza as políticas de igualdade de forma transversal en todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e política de Galicia. Para tal fin, o Instituto contará con personalidade xurídica propia, orzamento propio, autonomía de xestión e plena capacidade de obrar para o exercicio das súas funcións e terá como objetivo a promoción das condicións que promovan a igualdade e supriman todos os obstáculos que a impiden, así como a eliminación de todas as formas de discriminación das mulleres en Galicia. 3. Instar a Xunta de Galicia a impulsar un novo marco regulamentario orzamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co objetivo de reforzar e ampliar na rede galega de CIM, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existe ou están sobrecargados, impulsar a fixación de rateos mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o personal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIM. Punto segundo, neste punto terceiro, a creación dos xulgados específicos de violencia de xénero, entre eles o de Ferrol. E un terceiro punto deste punto 3, o aumento dos recursos destinados á conciliación, especialmente no que respecta ao cuidado das persoas dependentes, así como ao incremento de plazas públicas das escolas infantís. 4. Continuar o proceso de efectivización do Centro de Información á Muller, CIM en Narón. 5. Instar ao Goberno do Estado a aumento dos recursos destinados á inspección laboral con persoal especializado e facer cumprir de xeito efectivo a igualdade laboral e salarial entre homes e mulleres en desequilibrios de interseccionalidade, así como no cumprimento dos dereitos laborais en materia de conciliación. Visto o dictamen favorable por maioría, 8 votos a favor, 5 de Tega, 2 do BNG, 1 do PSDG-PSOE, 3 abstencións do Partido Popular na Comisión Informativa de Desenvolvemento da Actividade Social e Igualdade de 13 de febreiro. A súa presidenta propón o Concello Pleno do dictamen nestes mesmos termos. Alguna intervención? Que queirades. Ola, boa tarde a todas. Traemos un ano máis esta moción do 8M para conmemorar o Día da Muller. Digo un ano máis porque xa no ano 1918 mulleres de Narón e de toda a comarca denunciaban a carestía dos alimentos e as duras condicións laborais, os baixos salarios e a fin dos conflitos bélicos. Esta é a realidade que seguimos a vivir en 2026. As desigualdades socioeconómicas e laborais constántanos a ineficacia das políticas públicas, tanto en termos de condicións de clase traballadora como na crise dos servicios públicos, cuxas consecuencias recaen de forma intensa e maioritaria nas mulleres. Pese a que as mozas galegas puidemos acceder de maneira masiva a estudios superiores, seguen sendo moitas as que teñen que emigrar se queren emanciparse e acceder a unha profesión acorde coas súas coñecementos e a unha vivenda digna. Un posto de traballo nas distintas administracións públicas, sectores claramente feminizados, non garante hoxe en día un salario nin condicións dignas, como tampouco superar a fenda laboral. O recorte de persoal no ensino público, nomeadamente na atención á diversidade, así como a precarización dos servicios e das condicións laborais nos sectores de infantil de 0 a 3, centros de menores e de atención á discapacidade afondan na desigualdade social. O desmantelamento da atención primaria, as listas de agarda e a falta de camas nos hospitais levan a cun enfoque da saúde que non ten en conta os procesos físicos e psicolóxicos que afrontan as mulleres, como, por exemplo, a falta de recoñecemento de doenzas relacionadas coas enfermidades profesionais, e a inexistencia de coeficientes reductores de cara á xubilación en ocupacións feminizadas que dificultan unha vellez digna. O modelo privatizador non só afecta a sanidade. Os continuos recortes e a privatización dos servicios sociais, dos que falaba agora miña compañeira Olaia, para a igualdade e a atención de dependencia deterioran o servicio público.
imposibilitando que as persoas maiores e con doenzas incapacitantes poidan acceder aos coidados, precarizando os empregos que se crean para este fin e obrigando as mulleres que asuman ese rol de coidador de balde. As traballadoras galegas seguen ocupando maioritariamente traballos temporais e a tempo parcial. A fenda salarial acúrtase só por mor da subida do salario mínimo interprofesional. Lembremos que as pensións en Galicia seguen ser as máis baixas de todo o Estado. Os traballos feminizados seguen a ser minusvalorados económica e socialmente, male o intento legislativo para identificar e diminuir a fenda salarial. Dende o Bloque Nacionalista Galego, seguiremos na loita pola creación do Instituto Galego da Muller como un organismo público que promova e fortaleza as políticas de igualdade de forma transversal en todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e política de Galicia. E xa para rematar, dende aquí, simplemente animar a todos e a todas a participación na manifestación do vindeiro domingo, día 8, que será ás 7 da tarde, con saída dende a Praza Amada García de Ferrol, convocada pola Marcha Mundial das Mulleres, e esperar que esta moción quede hoxe aprobada por unanimidade. Grazas. Boas tardes a todas e todos, grazas, alcaldesa. O 8 de marzo de 2026 volvemos a toparnos nas rúas, nos centros de traballo, nas aulas e tamén nas redes. Convócanos unha certeza política e moral. A igualdade entre mulleres e homes segue a ser unha tarefa pendente, unha conquista que debemos defender e ampliar fronte a quen pretende arrebatárnola. Este século, que prometía horizontes de xustiza e emancipación, móstranos o perigoso avance de forzas reaccionarias que queren devolvernos ao silencio. E as mulleres estamos na primeira liña dese retroceso. En América, en Rusia, en Oriente Medio, en Europa e en España, a ultradereita ocupa institucións e difunde a mensaxe de que a igualdade é un privilexio non un dereito. Hoxe afirmamos que cada paso atrás nos dereitos das mulleres é un golpe contra a propia democracia, e que o feminismo que sitúa no centro da súa existencia as mulleres como suxeito activo e internacionalista por naturaleza. Vivimos un mundo atravesado por pantallas, redes e algoritmos que organizan o noso traballo, as nosas relacións e mesmo as nosas emocións. A revolución digital mudou os espazos do poder. Neste novo escenario, as mulleres construímos comunidade, creatividade e resistencia. Fixemos de internet unha ferramenta de liberdade, colaboración e coñecemento, con grandes achegas ao ámbito educativo en proxectos como Women's Legacy Europe, que contribúen a superar a estafa cultural que borra as mulleres de todas as disciplinas do saber. Pero tamén somos branco dunha hostilidade constante. A machosfera digital converteuse nunha rede organizada de acoso e odio que busca expulsar as mulleres do espazo público. 7 de cada 10 mulleres novas en España sufriron violencia en liña, insultos, difamación, manipulación de imaxes e ameazas. A violencia digital non é menos grave por ser virtual. É a mesma violencia patriarcal que fora da rede segue negando autoridade. Liberdade de desexo ás mulleres. Por iso, desde o Partido Socialista, témolo claro. Sen igualdade digital non haberá igualdade real. As redes convertéronse no principal espazo onde se aloxan os referentes, onde se cimentan os soños de futuro e as relacións de nenas, nenos e adolescentes. Se o lugar onde se construen as consciencias mudou, a educación debe mudar tamén. Urxe unha coeducación que chegue á esfera digital, que forme no pensamento crítico frente aos discursos machistas e ensina a mirar con ollos feministas os corpos, para que non desafíen a anatomía nin desborden a saúde mental das adolescentes, os algoritmos e as mensaxes que circulan pola rede. As nenas deben medrar libres de estereotipos, sen verse reducidas á súa imaxe, nin convertidas en mercadoría para plataformas que se lucran coa súa exposición. Somos un partido abolicionista. Rexeitamos frontalmente espazos como OnlyFans, que branquexan o negocio do sexo e normalizan a explotación sexual ou presentan a cosificación do corpo femenino como un acto de liberdade. Así mesmo, son contornas perversas para os nenos que absorben a misoxinia a través dos contidos. Por iso,
Faise imprescindible ensinar aos nenos novas formas de ser homes, masculinidades que non reproduzcan o control, a dominación nin a violencia, porque desde o PSOE sabemos que para que as mulleres continúen avanzando, os homes deben camiñar tamén con todo o seu compromiso cara á igualdade. Por se fose pouco, nos últimos anos resurdiron discursos que representan a muller dedicada exclusivamente ao fogar, como se iso fose sinónimo de liberación. Fronte a ese espellismo de felicidade servil que promove o movimento Transwave, decimos con claridade a sumisión non é empoderamento. Esta nova versión do patriarcado, disfrazada de modernidade, presenta a dependencia económica e emocional como unha elección libre e feliz. Non se trata de xulgar opcións persoais, senón de denunciar o perigo político de glorificar modelos de igualdade como se fosen progreso. O que se normaliza nas redes multiplícase. E cando os algoritmos premian o servilismo e castigan o pensamento crítico, a sociedade inteira retrocede. O feminismo fixo posible que as nenas soñen con ser científicas, enseñeiras ou líderes. Non permitiremos que eses soños sexan borrados do futuro. A transformación digital ten un enorme potencial, pero non será liberadora se se construe sobre as mesmas desigualdades de sempre. Precisamos unha axenda feminista para a era tecnolóxica, con políticas concretas que blinden os nosos dereitos. Desde o Partido Socialista propoñemos, sen titubeos, unha restricción dos espacios digitais como mecanismo de protección das e das menores neste salvaxe oeste. Hoxe é preciso deseñar unha regulación de plataformas e dos algoritmos para que as grandes corporacións tecnolóxicas asuman a responsabilidade sobre os contidos que amplifican e sobre o impacto que xeran nas nosas vidas. No PSOE somos conscientes de que esa protección efectiva da infancia e da adolescencia fronte aos contidos sexualizados e violentos é necesaria. E como todos os avances sociais, esa iniciativa debe vir da nosa man ou ninguén se fará cargo desta emerxencia. Tamén faremos todo o posible por avanzar na formación de docentes e familias e na implicación de todas as institucións. Sabemos que a rede non é neutra. Detrás de cada plataforma hai ideoloxía, intereses económicos, decisións técnicas e políticas. Por iso, o feminismo debe estar presente no corazón dos debates sobre inteligencia artificial, ciberseguridade, datos e dereitos digitais. É necesaria unha transformación cultural e política para que cambie as regras do xogo para sempre. Queremos unha sociedade onde a tecnoloxía sirva á igualdade e non á dominación, onde o progreso se mida pola liberdade das mulleres e non polo beneficio duns poucos. Este 8 de marzo non é unha data simbólica, é un chamamento á acción. Denunciamos o retroceso, o negacionismo machista e a banalización da violencia. Recoñecemos os avances acadados grazas ao traballo colectivo, as leis que amplían dereitos e as redes de sororidade que continúan soster a loita. Pero non baixamos a garda. Sabemos que defender a igualdade é defender a democracia, a liberdade e a xustiza social. Cada paso que damos cara adiante mellora a vida de todas e todos. Defender a igualdade digital é defender a convivencia democrática e o dereito a unha vida sen violencia. Cada clic, cada palabra, cada xesto solidario pode ser un acto político. O feminismo naceu para conquistar o espazo público e hoxe reivindica a conquista do espazo virtual, porque sen igualdade na rede non haberá igualdade na vida, porque o futuro, se queres un ser humano, terá que ser feminista e porque se o patriarcado se reinventa, nós tamén. Por iso hoxe dicimos, non daremos ningún paso atrás fronte ao odio e á reacción. A loita feminista segue a ser o motor máis transformador do noso tempo e desde o PSOE ese é o noso maior logro, é o noso maior orgullo. O feminismo das nosas filas decidido sempre a plantar cara a calquera tipo de violencia que se exerza sobre as mulleres polo mero feito de seren mulleres. Viva a loita feminista, viva a loita das mulleres. Grazas. ¿Algo outra intervención, María? Grazas, alcaldesa. Boas de novo a todas e a todos. Inicio hoxe a intervención. Perdón. Ai, perdón. Debería de ser que deberías intervirtanos igual, quero decir, se queres falar agora, non hai problema, de verdad. Vale, María. Sí? Vale. Empezo, vale.
Decía que iniciaba hoxe a intervención recoñecendo que o feminismo e as mulleres nas últimas décadas conseguiron algunhas conquistas, pero que queda traballo por facer. Ademais, non podemos perder de vista que son conquistas moi recentes. Gustaríame lembrar aquí o artigo 57 do antigo Código Civil, que decía, por exemplo, que o marido debe protexer a muller e esta obedecer ao marido. Algunha definición de muller como é un ser frágil, quebradizo, débil, inexperto e irreflexivo, tratando de xustificar a incapacidade da muller. Esta é unha definición da doutrina xurídica que acompañaba o Código Civil ata o ano 1977. Non hai tanto. Como digo, unha época moi recente. Uns tempos que agora unha parte das novas xeracións din, dende a ignorancia, que eran mellores que os actuais. Preocupante. Revisando as conclusións do Barómetro da Xuventude do ano 25, vemos que só un 38,4% da rapazada entre os 15 e os 29 anos se declara feminista, 12 puntos menos que no máximo registrado no ano 21, que foi o 49,9%. Preocupante. Por outro lado, reflexa que un 67% das persoas que fixeron a enquisa considera moi grave a violencia de xénero fronte a un 63% no ano 19. Parece que hai máis conciencia, verdad? Sen embargo, o 36,5% cree que non hai nada que facer ao respecto, que existiu sempre, que é inevitable. Reflexa que a apatía se duplica dende o ano 19, cando só un 18,8% pensaba que non había nada que facer con isto. Preocupante. Permitideme tamén lembrar hoxe aquí o que é o feminismo, a definición, principio de igualdade de dereitos entre o home e a muller, e tamén movemento que loita pola realización efectiva en todas as ordes do feminismo, dese principio. Polo preocupante do asunto, tal como expoño, presentamos hoxe aquí unha moción feminista que fai fronte a unha actitude que é o machismo, unha moción feminista na que se traballa para atallar a fenda salarial, reducir o desemprego e a temporalidade laboral nas mulleres traballadoras e que lembra a necesidade de traballar contra a violencia machista sen descanso, porque levamos 1.353 vítimas mortais por violencia machista dende o 1 de xaneiro do ano 2023 ata día de hoxe, e que nós cremos que sí hai cousas que se poden facer. Por iso, reclamamos hoxe os acordos que propoñemos, acordos sensatos que pretenden mellorar a vida das mulleres e construir un mundo mellor. Un ano máis, convido á reflexión do Grupo Municipal do Partido Popular a unirse a eses acordos e a convertir a moción nunha declaración institucional. Gracias. Buenas tardes a todas y a todos. Gracias, señora alcaldesa, miembros de la corporación. Quiero comenzar trasladando nuestro asombro, porque hace unos días recibimos el manifiesto institucional de la FEGAM, con motivo del 8 de marzo, un texto en defensa de la igualdad, centrado en el municipalismo, en el de liderazgo femenino desde la gestión pública, en el reconocimiento del trabajo de tantas mujeres que sostienen nuestros ayuntamientos, que pone en valor las mujeres como gestoras del cambio, que reconoce su liderazgo en el ámbito municipal y que habla de gestión, de responsabilidad y de servicio público. Ese es el espíritu que debería presidir cualquier declaración institucional sobre igualdad. Un texto integrador, institucional, sin confrontación. En la comisión se nos preguntó expresamente si aceptábamos como declaración institucional. Dijimos que lo íbamos a leer porque se nos entregara in situ. Y tras revisarlo, desde el Partido Popular trasladamos que sí, que estábamos de acuerdo. Y hoy nos encontramos con que no se trae esa declaración institucional al Pleno. La pregunta es sencilla. ¿Por qué? Porque si el objetivo es defender a las mujeres, sí, y visibilizar la igualdad, una declaración institucional
consensuada habría sido el mejor instrumento. Sin embargo, la moción que hoy debatimos introduce un relato político en el que se señalan administraciones concretas y se construye una narrativa de confrontación sin que haya existido un diálogo previo, sin voluntad de consenso, firmada por 3 grupos con un claro enfoque partidista. Y cuando hablamos de igualdad, lo primero que debemos practicar es el consenso. La igualdad no es patrimonio de ningún partido ni de colores, es transversal, nos obliga a todos. Y eso deja una reflexión inevitable. Cuando hay un texto institucional que une, no se trae. Cuando hay un texto que divide, sí se trae. Por eso, nuestro voto será la abstención, que es coherencia, responsabilidad y sentido común. No estamos en contra del fondo, estamos en contra de las formas. La igualdad no debería utilizarse para marcar posiciones ideológicas ni para señalar adversarios políticos. Nosotros creemos en la igualdad, que se traduce en hechos, en presupuestos, en gestión. Y por eso seguiremos desde esa responsabilidad. Quiero finalizar dejando algo muy claro. El Partido Popular de Narón está y estará siempre comprometido con la igualdad real y efectiva entre mujeres y hombres. No es una cuestión ideológica, es una cuestión de justicia y de responsabilidad institucional. Como miembro del Consejo de Igualdad de este Ayuntamiento, saben que nuestra postura siempre ha sido constructiva, centrada en sumar y en trabajar desde el respeto. El Partido Popular condena cualquier forma de discriminación, refuerza los recursos de los CIE municipales, impulsa la conciliación real, fomenta el empleo femenino en sectores tecnológicos e industriales, exige la restitución íntegra de los fondos del plan corresponsables. Esa es nuestra hoja de ruta. No votamos en contra porque compartimos el fondo de la igualdad, pero no podemos hablar unas formas que podrían haber sido institucionales e integradoras y que han optado por un enfoque claramente ideolizado. Nuestra abstención es coherencia, responsabilidad, sentido común. Seguiremos trabajando por la igualdad real desde la gestión y no desde la confrontación. Muchas gracias. Antes de dar paso a outra intervención, si tal, por aclarar, e quero que conste en ata, senón creo que o dixen varias veces en este pleno, sobre todo en feitos como este que é 8 de marzo. É dicir, todas sabemos que 8 de marzo é 8 de marzo, valga a ridiculez do que estou dicindo, entón digo, nos encantaría que fose unha declaración institucional. Falo en este caso polo equipo de goberno e creo que é extensible ao resto dos grupos que participan ou que se presenta esta moción conxunta. Digo aquí, hoxe, para o resto, calquer grupo que queira formar parte e facer unha declaración institucional, benvido sexa esa aportación. Hasta onde eu sei, se deu traslado desta moción e non houve resposta por parte do seu grupo. Iso é o que eu sei. Entón, con respecto a isto, digo, si de verdade, sobre todo en un tema para este, que o dixe moitísimas veces en outras ocasións en este pleno, creo que deberíamos, evidentemente, as siglas políticas están aí e que cada un ten os seus, evidentemente, os seus pensamentos, pero unha cousa como esta, creo que deberíamos de acercar posturas e sacar unha declaración institucional. Entón, agora se xa non pode ser, non pode ser, pero que conste en ata para o resto dos 8 de marzo e o resto de tal. Esta vontade para chegar a acordos e sacar unha declaración institucional que nos vai a todos, evidentemente, con calado, está aí ese ofrecimento, vale? Estou falando, por favor, de verdad, eu agradecería, decir, logo se consideras, un segundo, se considerades que podedes falar, estou dando non unha crítica, decir, poñendo un guante de decir, se queremos podemos chegar, nada máis. Quen quere falar agora? Sí. Alguna intervención por aquí? ¿No? María. Gracias. Sobre a declaración institucional da FEGAN, sí que fixemos ese ofrecemento na comisión, pedimos que se nos comunicara antes de portavoces, si sí ou si non. O grupo do PP dixo sí, non tuvemos resposta dos outros grupos. No, en absoluto, en absoluto. Non tuvemos resposta. Non tuve. De verdade, é dicir, realmente que estemos agora mesmo aquí pelexando, se unha palabra máis, unha palabra menos, en algo como isto que tendemos que defender, en este caso que está o que significa 8 de marzo, pareceme hasta triste, de verdade. É dicir, sinceramente, e si queren
que esa moción veña que veña, porque había unha xa presentada e en este caso chega máis tarde a da FEGAN e se fai tal. Se pode traer sin problema ningún, pero realmente é moi triste que nin siquiera non seamos capaces de poñer de acordo para facer unha declaración institucional por 8 de marzo e asumo o que me corresponde. Tristeza, sinceramente, o que sinto en este pleno. Sí. Por aclarar, por favor, que foi, o sea, houve unha comisión, levouse esta moción, que é verdade, que é a proposta do BNG e se incluíron unha serie de cousas. Aprobouse e ao acabar a comisión se ofrece o da FEGAN para que se faga unha declaración institucional. Eu entendo aí que hai unha moción e aparte a declaración institucional. Que me corrixa Jorge Ulla, que estaba tamén nesa comisión, pero tanto PSOE como Benegal, e dixemos que a nos valía, porque ademais que xa tiñamos coñecemento de esa proposta da FEGAM. Entón, faltaba o Partido Popular. Igual houve un erro de comunicación e pensades que nos non dixemos nada, pero que nos, na mesma comisión, dixemos que nos valía para a declaración. Se o PP o dixo, pois pode haber unha declaración aparte desta moción, claro. Eu, de verdade, perdón, digades que non dixemos algo, non digo por mal, digo para aclarar, porque está claro que dito esto, vale, perfecto, dito esto, como o texto está aí, podemos incluirlo. Que nos valía xa ese mesmo día. Un segundo. Dito esto, e como hai ese erro de comunicación, si vos parece en mocións urxentes que o texto todos somos coñecedoras de tal, o incluímos sin problema, é dicir, para que non se vexa, si queredes, quero dicir, non hai problema, vale, porque evidentemente como había un texto para esta moción, o que se dixo é que se fai con esta, non vamos a presentala sin falar cos grupos, donde se fala cos grupos na comisión, se hai este erro de interpretación, si vos parece todas coñecedores dese texto, o incluímos en mocións urxentes. No, creo que non. Vale. Algúnha intervención máis sobre esta? Sí, si queredes, sí. Vale, yo escuchando todo lo que se está diciendo aquí, que estaba usted comentando, señora alcaldesa, la tristeza que le daba, lo del 8 de marzo, yo creo que aquí el problema fue tema más bien comunicativo, no puede decir la tristeza que no nos pusiéramos de acuerdo, sino que aquí hay un error de comunicación. Y es más, escuchándoles, parece que la igualdad en Galicia está paralizada, cuando en realidad demuestra lo contrario. Mire, Galicia ha reducido la brecha salarial en los últimos años. El paro femenino está en mínimos históricos para un mes de enero. Existen 84 centros de información a la mujer en funcionamiento y 4 CIMs móviles recorriendo el territorio. La gratuidad de las escuelas infantiles beneficia a 32.000 familias. Eso es política pública, eso es igualdad aplicada, eso es gestión, cosa de lo que ustedes no pueden presumir. Porque si hablamos de Narón, hablamos claro. El 30 de mayo del 2024... ¿sí? Se aprobó la creación de un CIN en Narón. Estamos a finales de febrero y el CIN no está en funcionamiento, ni está ni se le espera. Y fue aprobado por unanimidad. Sí que es bien cierto que usted en un pleno me dijo concretamente a mí, una pregunta que le hice, que aunque estuviera aprobado en unanimidad, no tenían por qué que ustedes sean el grupo de gobierno y que al final decidían lo que se hacía y lo que no con estas palabras exactamente, pero más o menos está recogido en acta. Por tanto, antes de venir a este pleno a dar grandes lecciones y aprobar mociones grandilocuentes, quizá deberíamos centrarnos en cumplir lo que ya se ha aprobado. Porque la igualdad no se construye con solo declaraciones solemnes, se construye ejecutando acuerdos, se construye gestionando, se construye cumpliendo. Y cuando se aprueban iniciativas y 2 años después siguen sin materializarse, lo que se está haciendo no es avanzar, es generar titulares. Nuestra excepción es coherencia. No vamos a participar en una dinámica de confrontación política, pero tampoco vamos a avalar una puesta en escena que no se corresponde con la realidad de la gestión. A nosotros no nos darán lecciones de igualdad. La igualdad no se demuestra con mociones de última hora ni con discursos de confrontación. Se demuestra con presupuestos, se demuestra con gestión, se demuestra reforzando los centros de información a la mujer, se demuestra financiando escuelas infantiles gratuitas, reduciendo el desempleo femenino. El manifiesto institucional de la FEGAN demuestra que se puede hablar de igualdad desde el respeto y el municipalismo sin dividir. Nuestra abstención no es ambigüedad, es coherencia política. No es un no a la igualdad, no es un no a las formas, no es un no al enfoque partidista, es un no a utilizar una causa común como una herramienta de confrontación política. Nosotros creemos en la igualdad, que se financia con presupuestos, insisto, y que se mide con resultados. Y seguiremos trabajando por la igualdad real desde la gestión y no desde la trinchera política. Muchas gracias.
Algúnha outra intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? 6. Votos a favor? O resto. Pasamos ao seguinte, que é número 15, moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE reclamando impulsar... Desculpe, señora Ferreiro, con carácter previo, antes de que o señor secretario comece a... Non é por non escoitalo, para dar lectura. Bueno, sí que queremos trasladar dentro do Partido Socialista que imos retirar esta moción, deixarémoslo para o mes que ven, pero non sin agradecer antes pois co informe que se nos entregou no día de hoxe, pois agradecer en este caso aos funcionarios e ao equipo de goberno que se nos houvese trasladado, pero que a vista de dito informe pois creemos conveniente que necesitamos pois darlle unha volta a nosa moción, estudiala e ver como a reformamos. Por lo tanto, dar gracias pedir desculpas aos membros da corporación que moitos prepararon este punto, pois desculpas nese sentido. A potestad para retirarme o retiro e quero dicir, dígolle que se necesita algunha información máis con respecto a este punto que xa falamos, está a súa disposición e ten o meu teléfono para solicitar o que considere. Pasamos agora mesmo, hai dúas solicitudes que non teño aquí preparadas de falar no pleno porque contaba con esta moción e dúas persoas que pediron intervir e que sería agora mesmo o seu turno. E estamos a falar en primeiro lugar de María del Mar Gustavaz Fonticova. Non sei se lle poden pasar en este caso o micro aí. Gracias. Señora alcaldesa. Hola, no yo... Vale. Sí, perdón. Señora alcaldesa, señores concelleiros, concelleiras, boa tarde. Gustaríanos empezar dicindo algo moi claro. O servicio de axuda no fogar non é un negocio, é un dereito. E, por desgracia, o que estamos vendo por parte do grupo de goberno é pouco interese tanto polas condicións das traballadoras como pola situación das persoas dependentes. Un SAD digno non é sacar licitacións e contratar empresas que veñen a facer negocio. Un SAD digno é garantir condicións laborais xustas, tempos reais de atención, formación, estabilidade e calidade nos cuidados. É velar polo servicio dende todos os puntos de vista, laboral, social e humano. Levamos meses repetindo o mesmo, porque os problemas seguen sendo os mesmos. As auxiliares seguen traballando con cargas excesivas, con tempos irreais e con presión constante. E as persoas usuarias seguen recibindo un servicio que moitas veces non se axusta ás súas necesidades reais. Non estamos pedindo nada imposible, só pedimos apoio para poder traballar con dignidade, nun traballo que nos gusta, porque coidar a quen o necesita é algo fermoso. Para nós non son números, nin expedientes, son persoas. Persoas que moitas veces nos están esperando non só para recibir un servicio, senón para falar, para contarnos as súas penas, as súas alegrías, a súa vida. Moitas veces somos o único contacto que teñen co exterior, a única voz que entra nas súas casas, a única man que lles ofrece compañía. E isto ten un valor que non se pode medir en euros nin en minutos. E queremos deixar claro que non se trata só de falar do convenio, porque o convenio existe. E como estamos vendo, non se está cumprindo. Trátase de vontade política, de intención real, de facer as cousas ben e de querer ver a realidade do SAD tal como é, non como parece nun prego ou nun informe. As auxiliares e as persoas usuarias non entendemos de balances económicos, nin de cálculos electorais. Entendemos de cuidados, de dignidade e de dereitos. E o que pedimos é simple, que este Concello deixe de mirar o SAD como unha partida orzamentaria e comece a miralo como que é un servicio esencial para a vida de moitas persoas. Porque cando falla o SAD non falla un contrato, falla o cuidado ás persoas máis vulnerables. Decimos isto último porque en moitas ocasións, despois de reunirnos con vos para abordar unha licitación axeitada ao servicio, atopámonos con numerosas trabas. A maior parte dos puntos tratados en diferentes reunións non foron tidos en conta para mellorar o servicio.
Consideramos que cando un concello falla e permite que unha empresa privada xogue co servicio de axuda no fogar empregando todo tipo de artimañas, estáse a perxudicar tanto ás traballadoras como ás persoas usuarias. Ao mesmo tempo, as persoas ás que cuidamos non están a recibir un servicio de calidade, que é o que merecen. Por iso solicitamos que o Goberno do Concello vele polos dereitos das traballadoras e que garanta unhos cuidados dignos e de calidade para as persoas dependentes. Non imos calar nin mirar cara a outro lado mentre se vulneren os dereitos e se precaricen os cuidados. Exiximos compromiso real, feitos concretos e transparencia. O cuidado das persoas dependentes e o respeto ás traballadoras non son negociables. Moitas gracias. E ten a palabra tamén María del Carmen Fernández Currás. Buenas tardes. Somos trabajadores y trabajadoras del Centro Municipal Manuela Pérez Sequeiros y del Centro de Día integrado en el mismo, un servicio público que ahora mismo está gestionado por la empresa privada DomusVi. Hoy tomamos la palabra aquí como colectivo, en primera persona, porque la situación que vivimos desde hace unos meses ya no puede seguir siendo invisible y mucho menos anónima. No solo por nosotros, sino también, y si cabe más importante, por los usuarios del centro. Nuestra profesión es vocacional y ver que los usuarios pueden verse perjudicados por esta situación agrava la nuestra. En estos momentos somos varias personas de este servicio que nos encontramos de baja médica, aunque ya hay una persona dada de alta, por lo que no se trata de un problema individual ni de casos aislados. Es una realidad colectiva que tiene que ver cómo se está organizando el trabajo, con la presión constante, con el deterioro del servicio y con unas condiciones que han acabado afectando gravemente nuestra salud física y emocional, a la calidad de nuestro trabajo y, por extensión, a la calidad del servicio prestado a nuestros usuarios. Detrás de cada baja hay una persona con ansiedad, agotada, con dolor, con miedo a no poder volver en condiciones dignas y con temor a las represalias que podamos tener a nuestra vuelta al trabajo por parte de la dirección del centro. Personas que han intentado aguantar más de lo que podían, porque creen en su trabajo y en el servicio que prestan a nuestros mayores, pero nadie puede sostener un servicio público a costa de su salud. Queremos dejar claro algo importante. Esto no es un conflicto laboral con la empresa DomusVi. Este es un problema que afecta a un servicio municipal. Aunque esté externalizado, sigue siendo un servicio público y, por lo tanto, la responsabilidad última también es pública. Cuando las condiciones laborales fallan, el servicio falla. Y cuando las personas se enferman, algo no se está haciendo bien. Y repetimos, una de nuestras principales preocupaciones son nuestros mayores, usuarios y usuarias de un servicio municipal externalizado que, debido a la situación que vivimos, se ve gravemente perjudicado, lo que no ayuda en absoluto a nuestra recuperación, que es lo que todas y todas queremos. Durante estos meses hemos mantenido reuniones con todos y cada uno de los grupos municipales, a los cuales queremos agradecer su escucha y atención, pero en especial al Benega, porque fueron los primeros en abrirnos sus puertas para escucharnos y, sobre todo, apoyarnos en este duro proceso. Agradecemos que se nos haya escuchado, pero hoy no venimos aquí a señalar a nadie, ni alinearnos con ningún partido político. Hoy venimos a hacer oír nuestra propia voz de forma pública, clara y colectiva. Lo que pedimos no es extraordinario. Pedimos en concreto 3 cosas. Primero, que se tenga en cuenta que esto no es una falta de adaptación a una nueva gestión, ya que hemos pasado tanto por cambios de empresas como cambios de dirección y coordinación en otras ocasiones. Y tampoco es una lucha personal en contra de nadie, sino en contra de una serie de irregularidades y actos poco profesionales. Tratos discriminatorios tanto a usuarias y usuarias del servicio como a los propios trabajadores y trabajadores, comentarios vejatorios por parte de la dirección y otras situaciones con las que no queremos alargar esta intervención y de las cuales todos los partidos políticos sois conocedores, tras las reuniones mantenidas y las alegaciones presentadas por registro. Segundo, que el Concello
sigue investigando y presionando a la empresa DomusVi para llegar al fondo de la situación que se está viviendo tanto en el centro comunitario Manuela Pérez Sequeiros como en el centro de día municipal, y que esto no queden meras actuaciones superficiales para cubrir un simple expediente. Y tercero, que el Concello vele porque las medidas propuestas por la empresa DomusVi sean objetivas y tengan realmente en cuenta a trabajadores y trabajadoras afectadas por esta situación y no solo al personal en activo, y se aseguren que no se convierta en un mero trámite sin ningún tipo de solución al problema. Reitero, no estamos aquí por interés político, estamos aquí por necesidad, porque sin personas cuidadas no hay servicio público de calidad. Porque trabajar no debería significar enfermar, porque no se puede ir a trabajar con miedo a ser humillado o sancionado, y porque creemos que este Concello tiene la obligación y la capacidad de mirar de frente a esta realidad y actuar. Queremos acabar nuestra intervención insistiendo en que nuestro objetivo no es otro que nos dejen realizar nuestro trabajo de manera digna, profesional y sobre todo sin miedo, como la mayoría de nosotros la llevamos realizando desde hace más de 10 años, cuidando con esmero y profesionalidad a nuestros mayores. Esto todavía no ha acabado. Sabemos que es un proceso lento, pero pedimos, por favor, que no caigan en el olvido. Gracias por escucharnos. Agora, actividades de control do pleno, mocións urxentes, temos aquí o texto e primeiro teremos que votar, en este caso, incorporarlo no orden do día. Non sei se queredes intervir sobre eso ou xa pasamos a votar. Algún voto en contra, algunha abstención, queda incorporada, e ora sobre o texto, ainda que todos somos coñecedores del. Resumidamente, a última páxina di, neste 8 de marzo, na FEGAM afirmamos o noso compromiso para seguir visibilizando as mulleres como xestoras do público, exercendo o poder, eliminando barreiras que aínda dificultan o seu acceso a postos de responsabilidade. Temos a oportunidade en Galicia de seguir pulando por un modelo municipal de desenvolvemento sostible, social, económico e medioambiental centrado nas persoas, con perspectiva de xénero, con miradas máis plurais e coa igualdade impregnando a organización e a xestión dos concellos. Invitámosvos a que durante todo o ano, pero especialmente nestas datas tan simbólicas, estimulemos conxuntamente a visibilización destes logros escritos con nomes de centos de mulleres, que abramos espacios de participación para todas, que reforcemos a colaboración e o liderado de todas elas. Traballemos para que os restos e desafíos que temos por diante se afronten dende o principio de igualdade, reconocendo as mulleres non só como protagonistas da igualdade, senón como xestoras do cambio, responsables directas de construir, dende o ámbito local, un mellor futuro. Cando unha muller avanza, ningún home retrocede. Cando unha muller avanza, todas dan un paso á fronte. Que actividades de control do pleno, de acción de contas, resolucións e órganos de goberno, dase conta, como sempre, acompañado a convocatoria deste pleno, e pasamos ao seguinte, que é actividades de control do pleno, rogos e preguntas. Non sei se queren formular un rogo ou algunha pregunta, e agradecería que me indicaran antes se un rogo ou unha pregunta. Jorge. Grazas. Dos rogos. O primeiro é en relación á Rúa Souto, que hai veciños ali que demandan pois que se chegue o suministro, neste caso de auga, vai nese senso. E despois, antes de formular o segundo rogo, pois primeiro agradecer, neste caso, e trasladar, pois agradecer esa valentía que acaban de ter ao persoal do Manuel Pérez Sequeiros e tamén das representantes do SAP, pois denunciar públicamente pois estos incumprimentos ou estas situacións que se están vivindo ali e que están padecendo elas e os nosos usuarios e os nosos familiares que están ali, trasladarles neste senso que, bueno, que nesa loita que non estades soas e que non vos imos deixar soas. O rogo vai nese senso, señora Ferreiro. Aquí, os representantes tanto do SAF como do Pérez Sequeiros formularon unha serie de denuncias. O rogo vai en que se escoite e que se tomen medidas para que se revertan esa situación. Silvia. Demándame veciños que no cruce da Rúa Vilabella e ao Bispo Argalla, o Espello, falta desde fai tempo saber se xa se ten pensado, cando se ten pensado poñer.
Sí, son preguntas. A primeira é, bueno, xa se trouxo a pleno varias veces, pero é certo que hai un teléfono público para que se chame ao Concello para consultas, para servizos sociais, para todos os departamentos e todo o mundo nos di sempre que é imposible contactar, que teñen que vir presencialmente para poder facer unha serie de cuestións. Pero hai veces que a xente non se pode desplazar. A última persoa que se achegou á oficina do BNG é unha persoa que coida a súa nai dependente e que non pode as mañás nin alonxarse 5 minutos porque pode que esa persoa dependente caia ou aconteza calquera cousa, pero non se pode poñer en contacto co Concello. Cando se vai solucionar iso? Se vai a crear un específica para atender as chamadas e que se poida e que as persoas traballadoras poidan atender como é debido a veciñanza de Narón? Cando se vai conseguir isto? Logo, a seguinte pregunta é sobre as subvencións por concorrencia competitiva do ano 2025, que aínda non se convocaron, as do 2025. Cando se van convocar? Porque estamos no 2026 e o que máis nos preocupa é cando se van convocar as do 2026. E logo temos outra pregunta que no caso da andaina que se fai pola igualdade neste Concello, pois hai que pagar unha taxa, entendo que é polos seguros. No Concello de Ferrol se fai tamén unha carreira pola igualdade na que non se paga nada. Por qué? Porque aquí se ten que pagar e no Concello por participar e no Concello veciño de Ferrol non. Moitas grazas. Gonzalo. Buenas tardes. Tengo 3 preguntas y un par de ruegos. La primera pregunta es, ¿qué está pasando en el mantenimiento de las arquetas situado en las aceras del concello? Porque hay varias que filtran agua a los garajes. Por enumerar algunas, le puedo hablar de Josefa Losada, Virgen da O, Torrente Ballester y más lugares más que tienen problemas. Sucede que en alguna de ellas está lloviendo en el interior de los trasteros y garajes y no tiene nada que ver con estas lluvias que hay en la actualidad. Esto viene sucediendo desde hace varios años. Y no me diga al final si chove que choiva, con esa expresión tan graciosilla y tan poco elegante escuchada aquí no hace tanto. Punto 2. ¿Qué está pasando con el retraso de las obras en el local social de la Gándara? Y punto 3. Alexandre Bóveda. ¿Qué se sabe del abono correspondiente a los gastos generados a esa comunidad por entrada de agua en el garaje? También el ascensor con el resultado de varias facturas que ha tenido que pagar la comunidad. Un par de ruegos. Más seguridad en los eventos diurnos y nocturnos en la Plaza de Galicia, porque las personas que van allí se quejan de falta de seguridad. Segundo ruego. Más medios policiales a las salidas y entradas de los coles, ya que su presencia es escasa y muchas veces no están. Eso es lo que dicen los padres. Y después apoyar un poco lo que expuso aquí la compañera sobre el espejo, que ya lo hablamos el mes pasado y sigue sin poner, lleva más de 2 meses y es un punto de riesgo. Vale, gracias. ¿Cuál es el motivo por el que todos los colegios públicos de Narón han rechazado el convenio de actividades para este año 2026? Gracias. Sí. Gracias. Buenas de nuevo. En la Comisión Informativa de Obras y Urbanismo preguntamos por el estado de Aldeanova y el señor Ramos nos contestó que se habían realizado, que se había procedido a hacer unas obras. Queríamos saber cuáles son esas obras que se realizaron. Una pregunta, nada más. Gracias. Germán. Gracias. Bueno, teño un rogo e preguntas. Un rogo urxente. Na rúa Ortega y Gasset, a altura do número 39, produceuse un importante afundimento da calzada como consecuencia dun corremento de terras, xerando un burato de grandes dimensiones que supón un evidente perigo para os peóns e vehículos. A situación é especialmente preocupante xa que o alcance do afundimento podería estar afectando a estrutura dos edificios próximos. Por todo o exposto, o rogo que se proceda a
con carácter urxente a revisión da zona e que se adopten as medidas necesarias coa maior rapidez posible para garantir a seguridade e solventar definitivamente o problema. E a preguntas. Nos primeiros días de febreiro tivemos coñecemento da aparición na zona da rúa San Carlos de anacos de carne e chourizos con alfileres introducidos no seu interior, o que popularmente se coñece como chourizos asesinos, que ademais entraron por rexistro varias escritos para solicitar que se actuara nese servicio. Trátase dun feito extremadamente grave, xa que supón riscos evidentes tanto para animais domésticos como para persoas, especialmente nenos ou nenas que poidan manipular accidentalmente eses obxectos. Ademais do perigo sanitario, estamos ante unha posible conducta delitosa que requere actuación inmediata. Por todo isto, preguntamos, activouse algún protocolo específico de limpeza e inspección da zona afectada? Deuse traslada a Policía Local e ás forzas e corpos de seguridade para que correspondente investigación? Vaise reforzar a vigilancia ou adoptar medidas preventivas para evitar que estes feitos volvan a producirse? Informouse aos veciños e propietarios de animais da situación para extremar as precaucións? Se informou aos veciños e propietarios de animais da situación para extremar a súa precaución. Entendemos que é fundamental actuar con rapidez, coordinación e transparencia ante este tipo de situacións, tanto que garantir a seguridade como para transmitir tranquilidade á veciñanza. Agardamos unha resposta clara sobre estes temas. Nada máis, moitas gracias. Unha máis, por dar en este caso respostas das plenos do pleno anterior, que por hora só respondín as traballadoras que estaban aquí presentes. Había unha pregunta que era de Silvia sobre o saneamento da Estrada do 13, se hai casas enganchadas e calquer outro veciño ou veciña que considere se pasa polas oficinas de Cosma se podría solicitalo. Pregunta sobre o lucenario do centro comercial, unha das cousas que empezaremos a mañar a partir de agora que empezou a deixar de chover, porque ata agora era imposible facelo. E non quero facer mención ao que decía en este caso Gonzalo, pero a realidade esa non é unha excusa, non se pode, co temporal que tiñamos hasta agora, proceder a ese sellado. Expediente do muro de Megasa, que preguntaba en este caso Bea, a estas alturas aquí me pon que xa está entregado, que xa se fixo entrega del. Con respecto a Olaya, preguntaba a Marquesina de San Mateo, nos confirman que está, en este caso, axudicada, que se está elaborando, así nos consta, e que máis menos un prazo de 25 días consideran en este caso técnicamente que vai estar os técnicos municipais colocada. Sobre Gonzalo, que preguntaba, facía un robo, que respondo agora mesmo coa pregunta que facía Silvia con respecto ao espello da rúa Vilabella. Está pedido, sí que é verdade que nos están tardando máis en servir do habitual, pero que xa está feito ese encargo. Preguntaba tamén Gonzalo en aquel pleno sobre a acera que se encuentra a la frontera, esta estrada da Diputación, e que dimos en este caso tamén traslado. E falaba a Nuria da problemática dos roedores en Narón, que se realice de forma inminente un programa de ratización. Existe un contrato sobre ratización e en este caso se está pendente de rematar e a adxudicación, rematar os pregos para proceder en este caso a licitación. E esperemos máis menos polo dato que din que en marzo este licitado. Pregunta sobre baches na avenida Bernardo Romero, agora mesmo están amañados porque tamén dependían en este caso das condicións meteorolóxicas. E Germán falaba unha pregunta se se pode conceder outro espacio para entidades que están no local social da Gándara mentras están as obras. As entidades nos constan, a SCM, a Comparsa Trope Letrope, que solicitaron outros espazos, foron reubicadas e a Asociación Bebeteta manifestou que xa se xestionaba ela buscando ela outras alternativas e non nos constan máis solicitudes. Con respecto á pregunta do aparcadoiro de camións en González Navarro, é unha decisión neste caso
da Policía Municipal, precisamente porque se permite o estacionamento en sitios donde, supuestamente, en zonas industriais, en polígono industrial, donde non dé, en este caso, complicación con respecto ás vivendas, e telos ali, en esa zona onde están as vivendas, consideraban que era contraproducente, máis que nada porque eses camións dificultaban a visibilidade de acceso á saída das parcelas e tamén con respecto a ruídos, ao cargar, o tema de frenos, como explican aquí polo miúdo. Ese era o motivo. Agora, sobre estas de agora. Rogo con respecto, os dous rogos de Jorge, pois tomamos nota deles, o espello que decía Silvia está contestado. Con respecto ao teléfono, sí que creemos que podríamos mellorar ese servicio, de feito se vai a facer a través de unha centralita que divida de outra maneira por seccións, por plantas, e en este caso están traballando de persoal para poder facelo. As subvencións de concurrencia competitiva, cando se xustifiquen as anteriores, se poderá, en este caso, convocar a seguinte, se algo que enlaza. Carreira de igualdade, pois é unha decisión, en este caso, da organización dun concello e doutro, esa é a diferencia. Mantemento das arquetas que filtran. Eu, persoalmente, non teño constancia, pero de todas maneiras, sí que pasaremos aviso a que, que a revisen. Con respecto ao local da Gándara, pois unha rotura de suministro. Vale, sí, perfecto. Non estou dicindo que non sexa verdade. Estou dicindo que se procederá a mirar, se hai algo que ver, non se poña así, porque non lle estou dicindo nada malo, é dicir, que vamos a mirar e a proceder se é así. A min, agora mesmo, non me consta. Como comprenderá, non podo ter absolutamente todas as reclamacións na cabeza, e destas non teño constancia. Non digo que non existan, falo de mí mesma. Con respecto ao local da Gándara, pois hai unha, non nos servían ou non servían, en este caso, pois o aluminio no plazo que nos gustaría e por eso leva, en este caso, ese retraso, pero non ten outro problema que servir distinto material que tiran que colocar ali. Con respecto ás aceras de Alexandre Bóveda, está feito ese requerimento e se lle fixo, non hai moito e me consta, unha solicitude dun informe á dirección de obra e que está en marcha esa reclamación. Con respecto á policía en centros, non sei se de maneira puntual en algún non hai, pero están cubertos todos os centros escolares, sacando que un día puntual algún policía que este policía asignado a isto, vale. Isto é o que a mí me consta. Realmente poderei perdir eses partes de traballo e ver en que momento había algún centro que quedou sin persoal. Hai algúns que están con policía e outros que teñen protección civil. De todas maneiras, se en lugar de facer así en xeral, se logo me concreta algo máis, poido ver, en este caso, pois as partes de traballo, se a policía estivo ou non e cal foi o motivo de estar ou non estar. Como? Digo, é dicir, se hai algo que non se fixo, terá unha explicación, pero que é algo que se fai habitualmente, vamos, por iso me sorprende que digan que non. O que decía Pedro, non me consta que todos renunciaran, sí, e outro día no Consello Escolar de Virxe do Mar se falaron que iban a renunciar e evidentemente son trabas administrativas, cada vez se complica moitísimo máis calquer tipo de subvención, calquer tipo de convenio, calquer tipo de... Entón, eso é algo, non servía, é dicir, é así. E unha das cousas que creemos e que é fundamental para tratar de que iso non siga sendo así como administración, agora mesmo a creación dunha viceintervención, precisamente para tratar de agilizar o volumen que se ten. Pero non quita que para un centro escolar tramitar un convenio de actividades, pois se lle supoña, non lle dé a cabeza, porque esa é a realidade. Lle gustará ou non lle gustará, esa é a realidade. Porque evidentemente tramitalo, e de feito en ese Consello Escolar se puxeron exemplos que a verdade é que como a nivel político non podemos mudar, iso é unha decisión técnica, se se volve para atrás un expediente ou non, como comprenderá, non é unha decisión política, porque aquí sempre queda como que realmente credes que nós, se puidéramos evitar eso, non faríamos, porque non é por nada, pero ter contenta a toda a xente
e que non estiverades agora mesmo con isto aquí, creo que se pudiera facer non íbamos a non facelo, porque, home, máis que nada que creemos e queremos que as cousas salgan adiante. Con respecto ás obras da Aldea Nova, o que se fixo foi unha adxudicación dunha obra en torno a 40.000 euros e se reparou todo o que é a fachada por onde filtraba auga para a zona de bungalós. Iso foi o que se fixo. Agora mesmo se está contratado, ten contratada e está traballando en uns pregos e unha memoria para sacar esa licitación unha empresa e está traballando sobre iso. Por que? Porque creíamos que teríamos que facer uns pregos o suficientemente bons para que non nos pasara da última empresa, é dicir, que veu e que ao final renunciou a seguir, en este caso, coa súa adxudicación. Ortega y Gasset un robo e un de Ferveiro carne e chorizo. Sí, se puxo en coñecemento tanto a Policía Municipal que fixeron un informe como a Policía Nacional. Se falou con veciños a nivel local. Claro, que medidas preventivas contra iso? Sinceramente, non temos capacidade de ter un policía en cada rúa de Narón, porque agora mesmo pasou na San Carlos, pero non quita que dentro de 2 días pasen outra. Entón, claro, é dificultoso poñerlle solución. Se calquer veciño ou veciña ve algo significativo, ve algo deste tipo, eu agradecería que avisase a policía. Non lle dé a cabeza, é dicir, que facemos? É dicir, eso aparece en unha rúa ou en outra rúa. Non temos unha capacidade de estar ali unha persoa vixiando concretamente. Entón, de verdade, que sí que se fan esforzos, en este caso, sobre todo en días posteriores, a policía local me consta que estivo vigilando máis a zona, claro, pero non podemos ter unha persoa ali 24 horas. E agradecería, en este caso, esa colaboración ciudadana para tratar de facer un Narón mellor. Moitísimas grazas. Boa tarde.